É a 1:07 da tarde aquí nos Estados Unidos, en Jackson, Tennessee, bueno, en Vigo, 7 horas máis, son as 8:07 en Vigo. Comezamos cun pouco de retraso, pero imos estar prácticamente todos aquí, xa está todo preparado para comezar o programa especial, este programa especial directo de avaliación da tempada do Real Club Celta de Vigo 2023-2024 que remata na 13ª posición con 41 puntos nunha tempada na que a salvación estivo moito máis barata ca noutras ocasións. Imos cos nosos convidados especiais de hoxe avaliar a tempada e vos, por suposto, celtistas e celtistas ao longo do mundo no chat, podedes tamén facer comentarios, preguntas, matizacións, todo o que desexedes. Comezamos xa a presentar os nosos convidados. Aquí está perto do Estadio Municipal de Balaídos o meu gran amigo e cofundador do bar, Fernando Rodríguez Estévez. Fernando, benvido a este especial final da sexta tempada do Bar Celeste. Sí, ¿qué tal, Antón? Parece que está muy lejos el sufrimiento, pero caray, como que mal lo pasamos esta temporada y ahora qué bien estamos, ¿no? Lo decía Marco Garcés en la rueda de prensa de esta tarde, que siente mucho alivio, que lleva durmiendo bien solamente una semana. Con eso te digo todo. Bueno, importante que o Celta continúe en primeira división, iso é positivo, falaremos dos aspectos positivos e tamén dos aspectos negativos cos nosos convidados de hoxe. Temos en Sundsvall, en Suecia, o noso bo amigo o Cumbias, que tamén é bambismo, pero que realmente é Joaquín Avellán. Benvido a este programa especial en directo. ¿Qué tal, Antón? ¿Cómo estamos? Efer, un saludo, claro que sí. Pues nada, temos que esgotar, temos que aproveitar todos os segundos de Jonathan Bama na plantilla, que creo que, bueno, non quedan moitos partidos dentro do que non. Entón, pois, eu son un home de ideas fixas, Antón, xa sabes. Eu como bambismo nacín e como bambismo morrerei. E aquí, para darlle un pouco de, bueno, unha avaliación de final de tempada, o mellor, o peor, imos falar aquí duns temas interesantes e, bueno, un placer. Creo que vamos a ser bastantes convidados, o sea que vai ser un debate ou unha conversa moi interesante. Sí, non faremos notas específicas para cada xogador, iso xa o fixemos Joaquín e máis eu, bueno, eu en parte tamén no programa de Pablo Verdeal, señor Pablo, onte, hoxe imos falar pois diferentes aspectos interesantes desta tempada, segunda tempada do centenario, e tamén está en Vigo, no centro de Vigo, o vigués distinguido, poeta, gañador do Premio Nacional de Literatura por Poemar o Mar, tamén, ademais, é o meu pai. Alguén preguntaba outro día, realmente Antonio García Teijeiro é o teu pai? Pois sí, é o meu pai, podo deixalo claro aquí, e o presento xa, Antonio García Teijeiro, benvido a este especial fin de tempada. Hola, Antón, hola, Fer, hola, Joaquín. Ben, pois aquí estamos, efectivamente, para avaliar, para falar, para conversar, para cambiar ideas. Bueno, porque é importante acompañados de tanta xente que nos segue e que nos quere. Así que, bueno, estou encantado de compartir esta última ou este derradeiro programa da tempada con vos. E, ademais, temos hoxe un convidado especial novo no Bar Celeste. Ás veces isto ocorre e, neste caso, teño o verdadeiro placer, unha verdadeira honra para min ter a oportunidade de presentar a alguén que, ademais, Fernando tamén coñece moi ben, porque foi o noso profesor de Filoloxía Inglesa no CUBI, continúa na Universidade de Vigo a dar clase de literatura inglesa e de outros temas relacionados, e, ademais, o director do Servizo de Publicacións da Universidade de Vigo, unha moi boa persoa, moi bo profesor e, ademais, un celtista que sempre está a apoiar o equipo. Levaba moito tempo querendo convidar a Jorge Luis Bueno a este espazo, o Bar Celeste, e hoxe é un día especial para iso. Jorge, benvido ao Bar Celeste a este directo. Hola, Antón, e hola a todos os demais. Para mí un placer
Un placer realmente estar aquí, como ti dis, por fin ter conseguido conectar. Fixemos un par de intentonas ao longo deste temporada, pero non foi posible. Bueno, agora sí, espero que non sexa a última colaboración con vos, porque, como sabedes, falar gustame un montón de casi todo. E se temos opción de conversar calmadamente, agora xa sí, calmadamente, eu penso que outras conexións de hai un mes, un par de meses, tiveran sido máis nerviosas, por así dicilo. Pois ter unha conversa máis calmada e tamén un pouco máis razoável. Penso que outro día se escoitaba así tanto no estadio como nos alrededores, parece que o tema da permanencia está moi ben, pero había moita edicia moi ben, pero non moito peso de futuro, non? E isto é unha cousa que xa nos pasou hai anos, e levamos uns cantos anos flirteando un pouco co desastre e temos que ter cuidadín con iso. Estou moi de acordo con iso. Jorge, sempre que temos un convidado novo, facemos a mesma pregunta, que é cales foron os teus comezos no celtismo, se podes relembrar, lembrar así brevemente como comezaches a sentir esa paixón polo Real Club Celta de Vigo. Pois realmente unha cousa curiosa, porque como todos sabedes, eu nací en Oviedo, son asturiano, pero a miña nai é de Fonsagrada, e toda a miña familia pola parte da miña nai de Fonsagrada. Eu lembro de ben pequeno, cando viña o Celta, algunhas veces que xogaba co Oviedo, que a miña nai e a miña avoa estaban tiñan tamén moita conexión con xente de Vigo, e hai moita xente da Fonsagrada que eran seguidores e areiros do Celta. Eu lembro que dende pequeno a miña conexión, nos anos da universidade, cando, eu fixen a carreira nos anos do mellor Depor, suponse, todo o mundo estaba apoiando o Depor, eu seguía sendo seareiro do Celta malia todo, non? E comecei un pouco por aí, teño esa conexión, así que claro, cando logo, os derroteiros da vida, me levaron no ano 99 ata aquí, ata Vigo, xa de Vigo, o meu fogar, ese foi un de máis poder, non solamente ver os partidos, senón xa poder participar de todas as conexións do sentimento do Celta. É curioso, pero, realmente é así. Bueno, como diría Manuel Seijo, los celtistas nacen donde les da la gana. Eso é totalmente certo. Ás veces vou eu polo supermercado aquí nos Estados Unidos, en Jackson, e hai xente que recoñece a camisola do Celta, e non necesariamente hispanos, senón xente que naceron aquí e que están a comezar a ver fútbol, siguen a Liga Inglesa, a Liga Española, tamén un pouco a Liga Americana, pero pasoume en algunha ocasión, Celta de Vigo shirt. Eu digo, sí, é o meu equipo, é realmente o único equipo que teño, e por iso estamos aquí no Barceleste. Unha tempada difícil, como xa dicía Fernando anteriormente, e a min gustaríame comezar este debate, esta avaliación da tempada, preguntándovos que agardabades vos desta tempada do centenario. Falouse moito de que, a tempada pasada non ia ser a tempada realmente na que se ian gastar os cartos e facer unha planificación deportiva, pero sí nesta segunda tempada do centenario, etcétera, etcétera. Que agardabades vos desta tempada e cales son os vosos sentimentos agora que chegamos á xornada 38 e o Celta remata na posición número 13. E imos, se vos parece, de abaixo para arriba, según o teño eu, Antonio, Jorge, Fernando e Joaquín. Un comezo así breve para saber cales son as vosas impresións. Bueno, se me toca comezar a mí, dicir claramente que non esperaba gran cousa despois de vista a planificación e como se levaron as fichaxes de verán, que son as importantes. Eu non esperaba gran cousa, pero tampouco teño que recoñecer que esperaba
non esperaba vernos tan mal, tan abaixo e sufrindo tanto. Eu pensei que, bueno, sería unha tempada relativamente tranquila, sempre con medo, porque para ser celtista hai que ser sufridor. Non me gustaba, como nunca me gustan as planificacións que se fan, entón nunca estou satisfeito, evidentemente, nunca estou satisfeito, nunca estou demasiado esperanzado. Pero, bueno, non pensaba, para resumir, non pensaba sufrir, e tampouco pensaba que íamos facer unha temporada maravillosa. Entón, bueno, nos foron baixando, a min polo menos me foron baixando as ilusións a medida que empezaba agosto, non había, a plantilla non estaba excesivamente clara e, bueno, foi algo que me desanimou. Dende o principio recordo o 13 de agosto, porque foi o día do meu aniversario, por iso recordo ese primeiro partido, e xa un 0-2 con Osasuna, e estaba claro, tiñamos un equipo que non estaba que non estaba en relación con esa tempada do centenario que tanto nos prometeran e que tanto nos fixeron facer malas pretemporadas anteriormente, agardando este centenario. Cando chegou o centenario, a verdade é que foi unha gran decepción. Así que non esperaba gran cousa, pero tampouco esperaba sufrir. Jorge. Pois un pouco parecido. Realmente, cando se anunciou todo o que se tiña en mente, ¿no?, para o ano do centenario, creo que, bueno, se puxo máis fincapé en outros temas máis sociais, de marketing e de promoción, que funcionaron bastante ben, pero logo non tiveron, pois, o seu correlato no tema deportivo, no que eu penso que ás veces aos directivos e a xente do fútbol hoxe en día se lles olvida un poquinho que un dos temas principais é o tema deportivo, non? Que é do que tira todo o demais. Eu, de partida, non vin demasiado mal o tema de Benítez. O que pasa que, claro, en canto se xugaron 2 partidos, xa estaba moi claro que o Benítez que tiñamos era máis ben o Benítez que tivo que sair do Newcastle máis que o Benítez que adestrou o Valencia ou o Liverpool, ¿no? Evidentemente, era o Benítez nas últimas últimas horas, pero bueno, xa sen moito fondo, e logo que tampouco acompañaron, pois, como decía Antonio antes, nen fichaxes, nen planificación, é unha sensación permanente de que parecía que cada partido era un novo control. E esa forma, pois, era un pouco mal que se fixera algo mellor, pero tampouco realmente sufrir tanto. Eu penso que non se tivo equipo para estar pasando tan mal, e menos mal que bueno, penso que tamén 2, 3 xornadas antes que houvese entrado Giraldez, o mellor estábamos a falar de estar 8 ou 9, non? Eso penso que é así. Así que, bueno, non moitas expectativas, pero ao final, bueno, penso que sufrimos máis do que tiña que sufrir nun ano como o centenario. Fernando, despois Joaquín, para rematar. Bueno, yo lo he dicho muchas veces en el bar, sobre todo cuando vino la etapa de Giraldez. Yo con Benítez no esperaba buen juego, pero sí esperaba un Celta más sólido, un Celta que sufriera menos en defensa, un Celta que estuviera tranquilo, puntuando bastante, pero sin darnos ninguna satisfacción en cuanto a juego vistoso. Y realmente Benítez no trajo nada de eso. Realmente lo que vimos fue un equipo que no se sabía que jugaba, aunque alguna vez ganábamos de casualidad, aisladamente, pero lógicamente decepcionado, ¿no?, con esa etapa de Benítez, porque bueno, no vi esa solidez que él le quiso dar, ni siquiera lo que él contaba, yo creo, en rueda de prensa se correspondía. Él quería, no sé, pintaba una realidad diferente, no se acababa de ver un Celta mínimamente con ADN Benítez. Y bueno, pues al final acabó la cosa como acabó. Yo siempre dije, además, que el momento de echar a Benítez había pasado, no era ese en el que lo echaron. Pero mira, al final, pues acabó como acabó la temporada. Y lo dicho, decepcionado en parte por esa primera gran parte de Benítez, y luego pues agradecido y realmente entusiasmado con la pequeña etapa de momento de Giraldez, un entrenador que me parece muy valiente desde el momento en el que ya dijo, estando en el Celta B, que él quería y que se veía preparado desde ya para asumir el mando del primer equipo, ¿no? Algo que me sorprendió muchísimo, porque lo dijo al principio de la temporada.
y realmente me pareció de alguien realmente valiente que acaba de confirmarlo en el terreno de juego. Pero bueno, decepcionado con Benítez. Esperaba más de él, no en cuanto a juego, pero sí en cuanto a solidez. Y realmente poca cosa consiguió el técnico, ¿no, madrileño? Joaquín? Bueno, eu crin nun Celta máis sólido, tamén analizando un pouco os equipos da primeira división non veía un nivel especialmente alto, pensaba que o Celta aspiraba pois unha 10ª posición, unha cousa así. Non pensaba que íbamos conseguir ir a Europa, nem moito menos, pero o que conseguiu a la vez. Creo que máis ou menos eso era o que esperaba do Celta este ano. Ao final fomos, que 13º ou 14º. 13º. 13º con 41 puntos, sí. Unha clasificación un pouco enganosa, unha puntuación baixa para ser media tabla, porque, bueno, xa sabemos que o descenso este ano estivo barato, pero eu pensaba que o Celta iba a funcionar dun xeito mellor do que saiu. Benítez foi unha aposta que non saiu, e o equipo foi aburrido e anticompetitivo. É certo que tivemos as polémicas cos árbitros durante parte da tempada, pero, bueno, xa non é excusa. Xogamos mal, estábamos, eu creo que incluso se non chegamos a facer esta, iba a decir segunda volta, pero estos últimos partidos con Giraldez íbamos a pasarlo moi mal, porque o Cádiz apretou tamén, aínda que fosen 33 puntos, o ritmo de puntuación con Giraldez foi de feito o sexto ou o sétimo mellor da Liga destas últimas jornadas, o sea que, bueno, sí que eu estou con Fer, pensaba que era un pouco tarde para votar a Benítez, pero foi a decisión correcta no momento oportuno. Sí, eu estou moi de acordo co que comentades vos, así que non vou repetir, pero sí teño unha pregunta que sei que Antonio está a agardar, que ten que ver realmente co título deste programa, a avaliación da tempada. Como avaliades vos esta tempada que, en principio, desde un punto de vista da historia do Celta, do sentimento celeste, etcétera, era unha tempada moi importante? Como avaliades o desenvolvemento desta tempada? Que cousas pensades vos que son as mellores, as máis positivas desta tempada, e que cousas pensades que son as máis negativas, as que menos vos gustaron, comezando con Jorge, xa que é o novo convidado que se molle primeiro cos demais. Ben, pois non sei, creo que en termos xerais, a ver, da temporada, podríamos decir cal temporada, ¿no? Se a primeira parte da tempada, porque tivemos dúas versións. Antes falaba Joaquín da segunda volta, eu penso que case un pouco foi así. Todo o que pasou ata o cese de Benítez era pois máis do mesmo unha semana tras outra. E ti vías que o resto dos equipos avanzaban, melloraban, empeoraban. E, de feito, bueno, tivemos a sorte, como dicides antes, que o descenso este ano foi barato, sobre todo porque, bueno, non estabas non por os teus méritos, senón por de mérito do resto dos teus contrincantes. E, pois, se podes agardar pola sorte, non? Eu creo que unha das mellores cousas que tivo a tempada en xeral, xa non falamos do xogo, é un pouco, quizáis, manter o sentimento dos viareiros no estadio. Eu penso que este foi un bo ano, todo o mundo arrastrado polo tema do centenario, e realmente o ambiente e a asistencia ao estadio e todo o que é ter, bueno, un pouco unida a afección máis que outros anos anteriores, se conseguiu, de novo por cosas creo extradeportivas, e non solamente por deportivas, porque polo deportivo non había moito ao que agarrarse, digamos que unha boa parte, o sea, conseguir voltar a cuidar un pouquiño mellor o abonado, o socio xereiro, aínda que hai moitísimas cousas que arranxar, foi, digamos, a parte máis positiva. Pero penso que un crédito pode ser moi rápido como a nova presidenta non teña mellores ideas, porque eu penso que é unha boa oportunidade para as mellores que as deste ano, e eu creo que eso é o punto máis positivo. Dentro do negativo, eu penso que unha mágoa non ter comezado antes coa segunda volta de Giraldez. Penso que se mantivo a Benítez porque era Benítez, porque era unha figura que se pensou desde o primeiro día para, bueno,
atraer atención. Realmente eu tamén esperaba un pouco máis de, como decíades antes vos, de máis solidez e un pouco máis efectividade, non xogos vistosos en cousas boas, pero polo menos dar puntos. E de verdade, hubo 5 ou 6 partidos que tiveramos que ter gañado e perdemos por unha mala resposta técnica e táctica dos últimos minutos, non? Logo, que aí do arbitraxe, pois é un tema para falar aparte, pero creo que a parte positiva é pois, recuperar o sentimento da afección, que penso que estaba un pouco perdido nas últimas 2 tempadas, polo menos, que é un crédito que se pode dilapidar, e a parte negativa pois, foi non ter empezado antes coa segunda volta de Giraldez, que creo que poderíamos estar máis arriba. E, sobre todo, dar un xogo mellor, ben. Eu momentos do ano pasado onde perdíamos partidos, pero se xogaba ben. E iso creo que molesta menos claro, se non te xogas nada, molesta menos o afeccionado o feito de xogar ou como o partido do Madrid, ¿no? Xogas moi ben, perdes, pero bueno, hai unha sensación de facer parte do traballo, ¿no? E iso creo que que temos que recuperar para o ano que ven. Son temas interesantes que imos tratar ademais porque teño que dicir que xa estamos todos. Aquí está tamén, e xa entra na pantalla o noso bo amigo e colaborador que probablemente coñeza tamén a Jorge Luis Bueno. Mon Catalina, Mon, benvido a este programa especial do Bar Celeste. Perdoa por terte aí agardando a entrada. No banquiño, esperando a miña oportunidade, como que vimos. Te ubicas. Boa tarde. Bueno, saludar a Jorge, non tiven a oportunidade de ser alumno seu, pero, bueno, se estivo na facultade, seguro que compartimos, dende logo, espazo, seguro que moitas horas ali, así que nada, un placer. Porque Mon foi estudante de Filosofía Hispánica. Así es, efectivamente. Mon, non sei se estabas a escoitar o que dixo Jorge, penso que sí, se queres podes dar a túa opinión e despois continuamos cos demais. Sí, a ver, concordo con Bosco, foi unha tempada realmente outra vez a nivel clasificatorio, cando pasen os anos, recunquemos sobre ela moi enganosa, realmente, porque quedar decimoterceiros, penso que dende principio de tempada, ou non sei, habería que ver a estatística, pero é o noso máximo. O noso máximo chegamos na derradeira xornada, non? Realmente lembro que saímos do descenso alá polo mes de febreiro-marzo, é dicir, a primeira volta pasamos prácticamente inteira en postos de descenso e chegamos a estar a 3-4 puntos do Cádiz. Se non lembro mal, o Cádiz, cando veo a Balaídos, estaba a 3 puntos por enriba, e nós estábamos en unha situación moi crítica, non? Entón, pode dar lugar a pensar que foi unha tempada de pouco sufrimento, pero nada máis lonxe da realidade. O partido en Balaídos contra o Athletic de Bilbao paseino realmente mal. Ante o Villarreal o mesmo. Ante as Palmas o mesmo. Ademais, partidos nos que comezamos perdendo, non? Porque a estadía de Claudio Giraldez caracterizouse por empezar sempre perdendo. Todavía máis problemas os nosos maltreitos a corazóns, non? Incluso en Granada, cando ese gol anulado en Cádiz vibrou o meu móvil e pensaba que marcara o Cádiz pois non tiña todas comigo, por lo tanto, deixamos de sufrir prácticamente na segunda metade do antepenúltimo partido, non? Ou do penúltimo partido. Bueno, tempada difícil, sobre todo pensando que no verán, penso que todos estábamos moi ilusionados pola chegada de Benítez, non? Pola chegada dese adestrador contrastado, que ao final foi un verdadeiro fiasco, non? E gustaríame, e con isto remato, e xa sabedes o que vou dicir porque o repetín infinidad de ocasións, que isto sirva de lección, no sentido de poñer en valor o noso, de non apostar por tanta estreliña de Champions nos anos 2000 ou 2001, senón por valorizar o noso, non? Por valorizar a Mos, por valorizar a Madroa, por valorizar os adestradores de aquí, porque para iso se investiron tantos cartos en facer unha estructura de canteira tan potente, para darlle saída, para que eses rapaces que apuntan en cadetes, que apuntan en xuvenís e que apuntan no Celta Fortuna, non se atopen con xogadores con medianías procedentes do Érmelo ou do Universitatea de Craiova e poidan subir ao primeiro equipo e amosar o que amosaron os Damián, os Hugo Álvarez, os Gabri Veiga no seu día, os Iago Aspas, que parece que para ter unha oportunidade tens que ser prácticamente internacional, non? Con todo, con valentía, como dixo Marco Garcés,
e que os rapaces teñan oportunidades no primeiro equipo para amosar o que valen. Antonio, o mellor e o peor, e despois Joaquín e Fernando. Bueno, cando decía que eu estaba bastante desanimado, a única esperanza que tiña nese momento era Benítez, precisamente, ao principio. Despois xa se viu que non puido ser cando se fan malas cosas. Vou comezar, eu fixe unha lista para así falo e xa calo. Eu fixe unha lista do peor para min e do mellor. O peor, para min, a planificación do verán unha vez máis, que marcou ademais o devenir da temporada, o debir da temporada. O peor, as arbitraxes da primeira parte da tempada foron bastante lamentables. Outra cousa, 3 anos a un adestrador é un experimento que non se poden facer tal como están as cousas hoxe en día. Isto non é a Liga Inglesa. Isto non é a Liga Inglesa de No, nin de broma. O peor, a lesión de Eidú. Creo que a Eidú tamén que se lesionase foi importante porque a defensa tampouco estuvo maravillosa. O peor, a decepción de Bamba, porque eu pensaba que ia ser o xogador que iba a marcar as diferenzas e desgraciadamente non foi. E tamén a decepción relativa de Carles Pérez, porque malia que diga moita xente, para min Carles Pérez está sobrevalorado e xa o ano pasado tampouco era cousa para botar foguetes. Eso teño bastante claro. O peor, os moitos partidos en gañar en Balaídos. Ir a Balaídos e sabías que non ías gañar, era durísimo. Recordábame a miña época de Vítor Fernández que era ao revés. Ibas a Balaídos sabendo a ver cantos íbamos meter. Para min eso foi moi duro e aí estivemos nunca. Aí está nunca. O peor, a decepción do proxecto do centenario foi unha tomadura de pelo, tal como plantearon tanto deportiva como socialmente. Ainda recordo ese acto político vergonzoso que se celebrou en Mos, cerrado totalmente a afección. Iso é terrible, lamentable. Non contaron con nós absolutamente para nada. Non lles importábamos absolutamente nada. Había que poñerse as medallas eles mesmos e, sobre todo, a parte dunha viraxe política verdadeiramente lamentable que un club ten que estar a marxe de todo iso. E, finalmente, unha plantilla descompensada. Para min, malia todos non somos tan malos, pero tampouco somos un equipo que poida ser moi fiable. Non botemos foguetes antes de tempo co tema Giralde, demoslle unha temporada, eu vou esperar, porque xa estou moi de volta a ver todo o que pasa. Foi un cambio maravilloso polo que significou, pero cuidado que despois ven unha tempada de 38 partidos e as cousas van ser moi complicadas e moi difíciles. E, dende logo, se o Celta comeza o ano que ven as primeiras partes como este ano, imos sufrir outra vez. O mellor, evidentemente, a Oliveira dos Teganos. Iso foi o que conseguiu que todo o mundo se achegase e todo o mundo puidese vibrar por algo que nos chegaba moi dentro. O mellor, a marcha de Carlos Mourinho, evidentemente. Ese home sobraba no Celta dunha maneira clara. Ese home tocou fondo, pero dunha maneira vergoñosa, porque se rodeaba por o desprezo que eran os aficionados. Para min foi fundamental que marchase. O que faga Marián, o tempo dirá. De momento, que marchase foi un punto positivo. Outro punto positivo para min foi a fichaxe de Guaita, porque, sin ser un porterazo increíble, deulle a portería unha tranquilidade e unha seguridade da que carecíamos. Eu non sei se con Iván Villar seríamos capaces de rematar a temporada de terceiros, de decimoterceiros, quero dicir, que tamén é moi, moi, moi enganoso, evidentemente. Outra cosa positiva é a evolución de Williot. Creo que está dando un paso adiante, un rapaz con que prácticamente xa dicíamos que era un fiasco. A revalorización da canteira, especialmente Hugo Álvarez, pero tamén Damián, e a posibilidade de que outros vayan subindo, pero subindo sempre con xogadores contrastados ao lado. O que non podemos é creer que a canteira nos vai salvar definitivamente. Hai que ser moito máis claros neste punto e equilibrar. Un equipo sen equilibrio non é un bo equipo.
Así que se estes rapaces poden ir subindo ao lado de xente que, sin ser maravillosa, que non estaría no Celta, pero sí positiva, creo que podemos ter un futuro francamente bo. A febre celtista que se respira hoxe en día, con camisetas, con ilusión, 21.980 persoas, me parece que había 890 que había outro día en Balaídos, ese ambiente de celtismo que se respira, con rapaces pequenos, como dicía eu, nun bar anterior, que xa non queren a camiseta do Barcelona do Madrid, sino que queren a camiseta do Celta. A mí me parece que foi outra das cousas moi boas. O troco do adestrador, evidentemente, porque as cousas non ían. Aspas unha vez máis, por moito que teña 36, casi 37 anos, Aspas unha vez máis faro do equipo. Cuidado o día que se apague ese faro. A bancada de animación creo que foi moi importante, animaron moito, tiraron, porque eu sigo dicindo que somos xente fría no campo a hora de animar, a grada de animación, a bancada de animación estivo a un nivel altísimo. Cambiar o proxecto de asesoramento, eso de asesor externo e tal e cual, eso foi outra das cousas negativas que hubo, e que se cambiase, e que se collese alguén que está as 24 horas do día dedicado ao Celta, pareceme que é moi positivo. E xa para rematar, a consolidación de efectivo, a nivel afectivo tamén, do bar celeste. Eu creo que é moi bonito que este programa, que comezou así dunha maneira entre Fernando e Antón, que comezou así como moi, bueno, como algo que necesitaban facer para digamos que enchernos de celtismo a todos os demais, pois bueno, hoxe está consolidado, aquí estamos 6 persoas, hai moita xente que segue o Bar Celeste, que son ademais encantadores, que buscan simplemente falar de fútbol bueno, pois iso é o máis importante. E xa non falo máis, eu xa falei todo o que tiña que falar hoxe neste bar. Agora toca vos a vos. Antonio, gracias pola túa participación no Bar Celeste. Bueno, se chega a cea, pois xa a sabes, rapante, de momento a ainda comer o non. rapante, efectivamente. Fernando e Joaquín, algo que engadir, algunha cousa que queirades sacar a colación ou non? Hombre, yo lo primero que quiero decir es que, Antonio, no te vayas, quédate hasta el final. Y por otra parte, bueno, lo mejor, seré bastante breve, haber vuelto a jugar al fútbol y además en un tiempo récord. En solo 4 días, Giraldez consiguió que este equipo volviera a jugar al fútbol. Llevábamos muchos meses sin hacerlo y él en 4 días, y 4 días contados, o sea, 4 días con sus 24 horas, consiguió que el Celta volviera a jugar al fútbol, ¿no? Y eso para mí fue lo mejor, o sea, eso me cambió el ánimo, me cambió todo, ¿no? Me cambió la visión de futuro y realmente tiene muchísimo mérito, ¿vale? Pero también nos da una idea de realmente lo que llevaban dentro sus jugadores, en la mente y en el físico, ¿no? Y llevaban lo que vimos después. Y lo peor, pues lo dije antes ya, pero bueno, lo repetiré, la decepción de Rafa Benítez como entrenador. Yo estoy seguro, segurísimo y convencido de que muchos entrenadores de muy diverso tipo y de muy diverso nivel hubieran hecho bastante más o al menos algo más con la misma plantilla. Ya no digo que se hubiera necesitado fichar a más, no. Digo que otros entrenadores, sin tanto a lo mejor, sin tanto nivel, sin tantos, digamos, elogios ni trofeos, estoy seguro de que habrían sacado más a esta plantilla, más puntos y mejor juego, ¿no? Entonces, bueno, esa para mí fue la peor parte. Joaquín? Bueno, que é complicado, xa. Antonio fixo unha disección tal da tempada que hai que comentar xa de outras cousas. Falaremos do... Pero bueno, non, a ver, para min, o que comentaba o chat, Antonio tamén, a Oliveira dos Cenanos, un himno para a historia, un himno cunha canción que escoitarei dentro de 20 anos, lembrareime do sentimento celtista, é unha canción preciosa, ata o logo, vamos, é moi, vamos, un acto de celtismo. Eu pouco estiven en Vigo este ano, por desgracia, pero claro que sí, é importante o sentimento de celtismo, que medre, que permañeza frente ao Barça madridismo. E bueno, sei que aquí estou entre moito anglófilo, pero bueno, tanto ver a Premier League o Manchester United, non. O fútbol local, Celta de Vigo, claro que sí, claro que sí. É importante para min que ese sentimento medre, que a forma que un chaval que xogue e que sea bo en Bouzas ou en Cabral ou en Ourense, onde sexa,
aspire, soñe en xogar no Celta de Vigo, en ningún outro equipo. Eso fai crecer o equipo tamén. Resumidas contas, eu diría, vamos, nada diferente o que comentabas vos. O peor, a fichaxe Benítez, o mal que saiu, e o mellor de todo, pois, bueno, Giraldez, o himno, a afección que está aí sempre. E o Gallat, reformen a grada de gol canto antes, porque vai quedar un estadio que iso suma puntos tamén, un estadio que aprete, un estadio que anime. A grada de animación foi espectacular. Sí, espectacular. E menudo ano, porque cambiamos de presidente, ahora temos presidenta, Marián, cambiamos de director deportivo, de adestrador, cambia todo, pero que sigue Iago Aspas, outro ano máis. E xa van, vamos, dende que voltou sendo o mellor xogador do equipo, unha lenda, claro, estamos xa dando por feito que imos telo todos os anos, e non é normal o que está facendo. Cantos xogadores con 37 anos seguen no seu equipo, 9 goles, 10 asistencias, 19 contribucións de gol. É que pouco falamos de Iago Aspas, É un xogador... Eu creo que non se falou pouco, creo que se fala bastante. Non no entorno celtista, senón... Que futbolista. Xa non... Porque falaba outro día con uns amigos, lenda do Celta? Non. Lenda da Liga. E lenda europea, porque o que está facendo Iago Aspas... Morata e José Lu son mucho mejores. Home, claro que non. Bueno, claro. Vas parar. Bueno. Son máis enchufados. Claro. En fin, bueno, a min ese tema, outro ano máis. Cambia todo e Iago Aspas permanece. Ese a miña mensaxe. Sí, eso é importante porque sempre falamos do importante que pode ser que Iago Aspas deixe de dar este nivel e o Celta ten que estar preparado para esa eventualidade que vai chegar. Isto todo o mundo sabe que vai ser así, ¿no? Bueno, para dinamizar un pouco máis a conversación, gustaríame lanzarvos unhas verbas ou uns conceptos e vos, pois, comentades o que vos... suxiren eses conceptos ou verbas. Comezando coa palabra ou co concepto árbitros. Árbitros e o Celta nesta tempada. Pois un tema para arranxar, penso eu, pero non creo que sexa soamente unha cousa do Celta, como antes falábamos, sabedes moitos que eu sigo tamén a Premier con moita cercanía. E, de verdade, as arbitraxes que vexo na Liga Española non as vexo en ninguna outra liga das que vexo partidos, pero nin de broma. O sea, están a pasar cousas moi graves en canto a xuizos arbitrais na mirande parte dos estadios do Estado, da Liga. Eso é un problema que hai que tallar dende arriba. O sea, temos tecnoloxía, temos capacidade, pero realmente a arbitraxe é tremenda en canto a que é un problema que non sei moi ben que tipo de arranxo pode ter, pero está claro que o tipo de arranxo ten que vir estructuralmente. Isto hai que cambiálo dende arriba. O todo estamento arbitral e o tema dos árbitros na Liga Española está moi mal. Eu querería dicir a palabra corrupción directamente, aproveitando que estamos entre amigos, aproveitando que non se escoita ninguén, nin que isto vai quedar grabado en ninguna plataforma de acceso público. No. Pero vamos a ver, non fai falla ir a Premier a ver as arbitraxes dos árbitros Premier. Só fai falla ver as arbitraxes dos mesmos árbitros españois na Champions League, que son completamente distintas. Sí. Completamente distintas. Este ano eso hai que ver. Claro, eso hai que ver que está a suceder na federación responsable das arbitraxes. Que está a suceder e que sucedeu unha federación absolutamente corrompida de arriba a baixo e que ninguén é quen todavía a día de hoxe de meter man aí. Polo tanto, uns árbitros que teñen un comportamento, unha maneira de aplicar a normativa en Europa completamente distinta a que teñen en España, xa están baixo unha lupa, na miña opinión. E se, enriba disto, pertencen a unha federación que está máis que amosado, máis que demostrado, que está corrompida ata as orellas, penso eu que son dous indicios o suficientemente de peso importantes como para non poder confiar en que teñan un criterio baseado na pura observación, senón que hai cuestións que polo menos
algunhas delas están por debaixo da mesa. Polo tanto, o primeiro que hai que facer é limpar de arriba abaixo toda a estructura. De arriba abaixo, dende o presidente da federación, probablemente ata o último árbitro. E a partir de aí comezar unha nova época de arbitraxes. Porque, insisto, non é unha cuestión de percepción. Os árbitros españois son bons, porque demostran na Champions League que están capacitados para facer outro tipo de arbitraxe. O problema é que na Liga Española, por algún motivo, están a amosar determinadas decisións e determinadas cuestións que nada teñen que ver co fútbol. Porque pertencen a unha federación, insisto, que se está máis que demostrado que non se pode confiar nela. Polo tanto, para min, a palabra é corrupción. Eu non dou paso, que entre quen queira. Bueno, pois nada, eu para min son dúas cousas, a pesar de todo, incompetencia e corrupción. Hai algún árbitro que en Europa funciona, pero os outros, o que é o grosso da arbitraxe é francamente malo, moi malo. E hai xente, árbitros moi malos, corrupción, que non baixan nunca de categoría. E están aí, levan non sei cantos anos en primeira, facendo cada día peor. E logo ves algúns que acaban de sair e de repente ves que a escarapela de internacional e quedas abrallado tamén, porque como este home pode ser internacional. Entón, para min, xa para non falar máis, incompetencia, son incompetentes, e corrupción. E cando digo corrupción, refírome a que están buscan determinadas cousas que veñen marcadas, porque senón hai cousas que non se entenden. Sí, para min os árbitros en España non son malos necesariamente. O que pasa é que hai aí uns intereses e hai outros. Hai moitos árbitros malos, Antón, independente. No, malos hai, pero eu penso que malos hai en todos os lugares, non só en España. Pero o nivel arbitraxe español é moi malo. Pero o que dicides é totalmente certo. Cando os árbitros españois saen a Europa, arbitran dun xeito diferente. Algún que outro, pero tampouco é a cousa como para botar foguetes, arbitran mellor porque non son malos, eses 3 ou 4 que hai máis ou menos non son malos, pero os que os árbitros son moitos ao longo de temporada. Pero fíxate, Antonio, no criterio das faltas, non en cuestión... Sí, estou de acordo contigo totalmente. É que nada que ver, as arbitraxes civilinas, estas arbitraxes que ao mellor non hai un lance clarísimo, pero unha falta é outra, esa diferencia de medir, esa diferente vara de medir, é inaceptable. E se nota que hai... Te dá lugar a pensar, non se nota, porque parece que estamos a difamar, non sen probas. Pero dá que pensar de que hai cuestións que están por debaixo do césped. Eu estou totalmente de acordo contigo. Pero eu engadiría que ainda por riba hai un nivel, para min, baixo. Sí, pero eu engadiría que os árbitros, para min, non se poden poñer como excusa da tempada do Celta. Penso que os árbitros trabúcanse para prácticamente todos os equipos, xeralmente a favor duns equipos moi específicos, pero non penso que os árbitros teñan que haxa unha cuestión contra o Celta dende os árbitros, non? Penso que é unha cuestión que se quixo vender no comezo da tempada, porque sí que houve moitos erros, pero os erros eu penso que a final da tempada máis ou menos se nivelan para equipos como Celta. Vexo que non está moi de acordo con isto. Non, eu tampouco estou de acordo. Este ano foi duro nese particular. Realmente penso que todos vimos un montón de arbitraxes, que dicíamos antes, non? Xugadas moi concretas que tiñen que estar baseadas nun criterio o mesmo sempre, o mellor xa non dunha xornada para outra, é que na mesma xornada, agora que podemos ver un montón de partidos e un montón de resúmenes, na mesma xornada unha xogada arbitrase dunha forma distinta e sempre perxudicando a certos equipos, non? Entón é unha falta de criterio conectado un pouco con ambas cousas. Incapacidade e inutilidade e un certo sentido de corrupción debaixo que ás veces ainda este ano que dis, vale, ás veces eu entendo que todo o mundo se pode trabucar, pero xa non falamos diso, dun erro puntual, falamos dunha falta de percepción sistemática. Sí, eu tamén estou de acordo que os árbitros que eu vexo, polo menos, na Liga Inglesa son mellores en xeral do que se ve en España. E hai outra cultura diferente da arbitraxe en Inglaterra, que esa é outra cuestión da que podíamos falar tamén. Pero teño aquí outra palabra, teño outra verba. Antes, Antón, pero Fernando quere dicir algo,
Claro, yo y, bueno, si quieres decir, Joaquín, algo sobre los árbitros. Que No, eu paraba, Fernando, porque vía que non había máis no, bueno, porque estaba esperando. No, bueno, decir un par de cosas sobre los árbitros, ¿no? Añadir algo nuevo, ¿no? A lo que habéis dicho, porque realmente no quiero resultar repetitivo, ¿no? Hay un aspecto que yo he dicho muchas veces, yo creo, en el Bar Celeste, y son las formas de los árbitros de dirigirse y de comportarse en el terreno de juego. Yo creo que eso suma, ¿no? E influye. Es decir, y voy a poner un ejemplo claro, se producen muchos, pero el otro día, en un partido en el que Celta no se jugaba nada, hay un momento en el que un juez de línea se dirige a un jugador del Celta de una manera chulesca y creo que desproporcionada, ¿vale? Hacia un jugador en una jugada que no tiene realmente, no creo que demasiada a Miguel, ¿vale? Pero es decir, es solo un ejemplo de los muchos que se dan durante toda la liga de actitudes que lo que hacen no es más que cambiar el comportamiento del jugador y empeorarlo. Es decir, lo que hace es tensar al jugador, ¿vale? Eso que va a provocar que de forma casi matemática en el futuro más próximo haya más jugadas conflictivas, haya más crispación, etcétera, etcétera. Lo cual el árbitro va a tener que intervenir más y todo es una cadena, ¿no? Entonces, en las formas de los árbitros me quiero centrar yo, ¿no? Tienen que corregir las formas de los árbitros, ¿vale? Y después, por otra parte, el tema del VAR, que va ligado a los árbitros. Es decir, el VAR nació... No, pero creo que es un punto de aparte, sí. Sí, no, bueno, pero un poco es rápido, ¿eh? Es rápido. Sí. El VAR nació como una herramienta para solamente en las jugadas claras y manifiestas intervenir. Solamente en las jugadas claras y manifiestas. Y ha ido degenerando en estos 6 años, que además el programa nació con la herramienta del VAR, ha ido degenerando en meterse en cada vez más jugadas, ¿no? Eso provoca, primero, desautorización del árbitro cada vez más, el de campo, ¿vale? Y también en que realmente hay un intervencionismo innecesario. Yo creo que además... Y desconfianza. Sí, y que el fútbol es un juego dinámico y que el fútbol hay que dejarlo fluir lo máximo posible dentro de los límites. Entonces, creo que si tú cortas con el VAR de una manera, digamos, exagerada, estás yendo contra el fútbol, contra ese dinamismo del fútbol y, lo dicho, estás dejando de permitir al VAR que sea para lo que nació. Y lo dicho, hay que dejar también que el juego fluya y que haya jugadas polémicas sin una resolución clara, porque el VAR tampoco lo ha podido ver, y que eso dé lugar a una polémica en la que durante el resto de la semana la gente pueda hablar sobre esa interpretación. Sí, claro. Entonces, claro, eu penso que xa que Fernando fixo iso, a miña seguinte verba era VAR, así que bueno. estamos no pues yo ya hablé, ya me puedo ir. Eu non vou falar porque suscribo todo o que dixo Fernando. Te decía agora sobre o tema do VAR, no, do intervencionismo. O problema, penso que non é tanto intervencionismo, senón que é intervencionismo nunha xogada así e noutras non. E a mí é unha cousa que me molesta bastante. Claro. Tes unha ferramenta que pode ser moi boa e, por exemplo, creo que todos estamos moi de acordo en que para os temas dos foras de xogo, independentemente de que aceptemos a vantaxe que poda haber por 1 milímetro dun pé arriba ou baixo ou un ombreiro, pero nos foras de xogo creo que, bueno, se solucionaron moitas cousas que antes quedaban o arbitrio dun ollo que o mellor estaba mal posicionado e aí, pois, mellorouse moito. Pero é unha ferramenta que creo que se está, como todo, se está usando mal na Liga Española por los intereses dos que falábamos antes. Hai certos intereses en facer interpretacións de un certo xeito que se tiras de tecnoloxía non podes facer, entón escolles non tirar, non? E o problema é ese, que intervencionismo pode estar ben sempre cando fose sempre, pero é que non é sempre, é cando interesa. Entón aí xa entramos nos intereses e nos malos xuizos de antes, non? Pero mentre non usemos como unha ferramenta e modifiquemos o que teñamos que modificar do regulamento para poderla aplicar, non vai ser nada mellorable, todo o contrario, vai ser sempre fonte de conflictos. E fixade vos, con 4 ou 5 cousas tontas que pasaron na Premier están xa pensando en votar para ver se a quitamos, e non pasou nin a quinta parte
escándalos que pasaron aquí na Liga este ano. Entón, Exacto, sí. E ademais, eu penso, Jorge, que o problema do VAR é a aplicación do VAR, o que hai que facer é aplicalo mellor, non quitalo, porque é unha ferramenta que pode axudar se se utiliza ben. O problema é que non se utiliza ben. E ademais, está claro que a polémica non se vai eliminar, pero ninguén falou de que o VAR estaba aí para eliminar a polémica. Está para facer as decisións máis xustas, pero somente se utiliza ben ese VAR. Se non se utiliza ben, evidentemente, vai ser injusto, en algúns casos, e mesmo peor, non? Hai un comentario aí de Azrael que eu sou un pouco insenuo, pero sigo mantendo que hai dous regulamentos, uns para os dianteiros e outros para os defensas. E iso é increíble. Eso levo dicindo de hai moitos anos e a xente se rí. Di, que tonterías dis, pensa, non? Pero é certo. É certo, Jorge, sí ou non? Estás de acordo comigo, a que sí? Este último partido, o último partido en casa co Valencia, penso que houve unha mesma xogada que foi iso. O sea, se o delanteiro fai unha cousa, se pita unha cousa, se o defensa fai non se pita. Entón, efectivamente. O partido, non? Hai dous regulamentos, pero eso non o di ninguén. Pero fixadevos que eu aí entendo que o haxa, É dicir, vale. Eu non. Claro, dirás, que, claro, non se pode xogar con dous regulamentos diferentes en funciones estás a 80 metros da... Pero que unha é unha falta a favor teu a 80 metros da portería, outro é a pena máxima. É dicir, o contacto na área para pitar penalti ten que ser moitísimo máis claro unha falta de moitísima máis entidade que unha falta en ataque, porque estás a lastimar moitísimo máis o equipo rival, non? Que sucede aquí? Que temos que delimitar o VAR só para accións moi puntuais e dixerir con total normalidade que o fútbol ten que ser peritado por unha cuestión subxectiva de interpretación. Sí, pero mira, é humana. Estamos de acordo. Pero mira, eu refírome, por exemplo, aos agarróns. Un defensa, é dicir, un defensa agarra o dianteiro por detrás dentro da área. Iso está prohibido. Iso non se pode consentir. E o dianteiro agarra o sopra ao defensa e automáticamente falta. Iso é ao que eu me refiro, non só o do VAR. Entendes? É dicir, refírome a que xa está ben. É dicir, hai lanzas que sí que son sangrantes. Agarrando dentro da área. E logo ti soplas un pouco e xa te pitan falta. El gol de Jailson hace poco fue un gol anulado por eso. Por exemplo. Entón, pero iso a nivel xeral, non falo do Celta ni nada, a nivel xeral, aos defensas, en definitiva, se lles permite moito e os dianteiros non se lles permite nada. E como queremos que haxa goles, a quen prexudicamos normalmente é aos porteiros, que son os máis prexudicados de todo o que se fai para que o fútbol sexa máis vistoso. Non se lle deixa coller o balón coas man, ten que xogar non se lle pode pasar o balón, que está moi ben, pero hai outras cousas que tamén había que ter en conta, porque a mí me parece que nun córner eso é impresionante. Entón xa hai que deixar pasar, e se un día un árbitro pita, lle cae a do pulpo en riba. Porque, según a quen pite a favor ou en contra. Ese é o problema da Liga Española. Teñen que ser moitísimo máis británicos nesas... Claro, pero para todos. Ten que haber contacto. Para todos, exacto. Non só para pero non só para os defensas, para os dianteiros tamén. Sí. Que é o que quero dicir. Se ti metes o brazo e gañas por meter o brazo e gol, pois é gol. Que hai contacto non pasa nada. Está claro, pois iso que quería decir. Sí, estou de acordo. Vos pensades que esta idea moi estadounidense, por certo, de que os adestradores poden pedir o VAR, un pouco estilo da NFL, un pouco estilo da NHL, do béisbol dos Estados Unidos, pode axudar? Eu non teño iso moi claro, realmente. Eu creo que o fútbol non precisa máis paróns e todas estas historias, eu creo que non. Para mí non. Para mí tampouco. Non pega moito coa idea que temos de fútbol agora. Eso é algo que hai que, digamos, pensar en como aplicalo mellor, pero eu penso que a propia dinámica do fútbol é complexo hacer iso. Ademais, incluso se pode utilizar para outras cuestións que nada ten que ver con iso. Quero dicir, eu son adestrador, non cumprín as dúas oportunidades que teño,
e a mínima, se estamos no minuto 83 e vou gañando 1-0, utilizo para perder tempo. E todavía embarro máis o ritmo xa tedioso da Liga Española. Sí, porque estamos no país do Lazarillo de Tormes. Quero decir, eso se vai facer. Iso se vai facer. O Betis o vai facer na primeira xornada. Todos o sabemos. E o Entón, Getafe, claro, O Getafe, o Getafe, Eu estaba Getafe pensando. na pretemporada. Getafe Na pretemporada. na pretemporada. E o Celta faría tamén. temporada. Claro, entón eu todas esas medidas que van dirixidas a obstaculizar o ritmo, a min encántame os partidos, o que dicíades antes, da Premier, non? Ou os partidos nos que hai un ritmo intenso e un intercambio de golpes e onde se deixa xogar e onde son árbitros que non pitan todo, que haxa contacto. Aí é onde está o espectáculo, aí é onde está o fútbol que quere ver a meirande parte da xente, non? Ese tipo, os máis trabas a estes ritmos, ao final, convírtese nun Getafe Osasuna ou nun Getafe Betis, non? E non queremos ir eu non quero ir cara a ese fútbol. Sí, eu estou moi de acordo. Bueno, a seguinte verba, o seguinte concepto é Benítez. Decepción. Ya lo Decepción. decía antes. Fracaso, sí. Decepción, sí, fracaso. Sí. Pero por que o fracaso de Benítez? Esta é a pregunta que eu me fago, porque Benítez é ou era un adestrador con nome, un adestrador con currículum, un adestrador que pois chegaba ao Celta e eu sempre digo que tiña certa esperanza de que o Celta non, como dicía Fernando antes, non xogase mellor necesariamente, pero sí fose máis sólido. Non me disgustou o nome de Benítez, porque eu podería agora dicir non, eu xa sabía dende o principio, non, porque a hemeroteca do Barceleste está aí, e eu dixen no comezo do Barceleste que, bueno, pues estaba de certo xeito ilusionado por a chegada dun nome, dun home, dun adestrador como Benítez. Pero que pasou con Benítez? Esta é a pregunta que vos fago, se podedes explicalo de algún xeito racional ou irracional, o que queirades. Non Cable, tivo Joaquín, capacidade, hace mucho sí, tiempo. non tivo capacidade de adaptarse á plantilla do Celta, non casou a súa filosofía cos xogadores que tiñamos, ni con creo que a filosofía que leva o club os últimos anos. Bueno, eu creo que non unha incapacidade de adaptarse. Quizáis, quen sabe, se o fútbol moderno, porque fai moitos anos que non ten unha experiencia positiva, vendo Newcastle de facer bastante mal. Bueno, digamos que xa pasou as súas mellores seguramente non volvamos a ver a un Benítez no Real Madrid, como foi fai 10 anos, ou no Liverpool, fai 15 ou 20. Eu creo que sí, que quizáis pasou o seu momento, a súa idea do fútbol, bueno, parece que co esquema de 5 defensas xogou un pouco mellor o equipo, pero bueno, é que é difícil. O Celta intentou xogar unha cousa que non está acostumado, que non intentou tapar os seus defectos antes que potenciar as súas virtudes, e cando chegou un home da casa, un home que coñecía os canteiráns, que coñecía un pouco como xoga este equipo, como Giraldes, vimos, se parecen dous equipos. O Celta de Benítez parecía un equipo triste, aburrido, que non ilusionaba, e o Celta de Giraldes, pois, como decía Fernando, en 4 días cambiou a ser un equipo que fixe unha puntuación, bueno, nun tramo pequeno, temos que ter paciencia, pero unha puntuación de postos europeos, non? O sea que Benítez foi, se tivera que definir Benítez nesta tempada, sería, pois, fiasco, fracaso, decepción. Sí, totalmente de acordo. Eu penso que ver, eu tamén fun dos que no primeiro día, cando se anunciou o nome de Benítez, mesturado con todo o que supuso o tema do himno, o centenario e tal, eu creo que foi un movimento máis de marketing orientado a intentar lembrar as glorias pasadas de Benítez, pero isto de acordo, creo que Benítez a última vez que xugou a algo medianamente normal foron os primeiros partidos do Newcastle, e xa tampouco non os finais, e ao final acabaron botando de aí. E penso que foi un entrenador que aquí cometeu este erro, non? Cando un entrenador quere impoñer o seu sistema con xogadores que non xogan a ese sistema, eso é fracaso sempre. E pasou no Celta varias veces, non somente con Benítez. Pero Giraldes fixo o contrario. Eu entendo que o que teño uns mimbres, e os mimbres que teño aquí son para xogar a isto. E isto foi un cambio radical. Benítez nunca fixo eso. E se lembrades, en cada roda de prensa sempre era quero tempo, porque hai que encaixar, porque teñen que consumarse, porque quero encaixar o meu modelo. Claro, eu penso que dentro do minuto 1 os propios xogadores sabían que ese modelo non encaixaba con eles. Eso foi triste. Creo que
que foi o que pasou e un dos motivos por que Benítez non chegou a facer algo porque non foi quen de usar os niveis que tiña para facer outra cousa. Eu penso que Benítez, por suposto, tivo unha grandísima parte de culpa no que ocorreu, pero penso que tamén a planificación deportiva non foi para Benítez. Houbo como unha disonancia cognitiva aí entre traemos a Benítez e despois facemos unha planificación deportiva que non é para Benítez e, bueno, finalmente foi unha receita para o desastre. Pero houve planificación. Bueno, pues xa está. Ese sempre é o problema de base do Celta dos últimos anos, non? Pero eu penso que realmente gastouse moito diñeiro, moitos cartos Pero eso non é planificar. con Benítez e despois a planificación deportiva alrededor de Benítez pois non existiu prácticamente. Eu penso que houve un momento sen retorno que foi aquela famosa semana dos 3 partidos contra a Real Sociedade. Aí foi onde Benítez quedou sentenciado pola falta de ambición que amosou. Eu penso que a afección non lle perdoou aquelo, pero non lle perdoou o non ter pasado a eliminatoria contra a Real Sociedade, que non creo que ninguén o exixira, non? Porque non partíamos como favoritos, obviamente. Pero ninguén lle perdoou non competilo. Ninguén perdoou o partido máis importante ata ese momento, porque a xente estaba tremendamente ilusionada coa posibilidade de acceder ás semifinais de Copa despois de tantos anos, non lle perdoou deixar o teu mellor recurso no banco, a Iago Aspas, no partido contra a Real Sociedade. Non lle perdoou esa falta de ambición, esa falta de confianza no teu equipo nun momento no que Balaídos reventaba do cheo que estaba e das ganas que tiña a xente de empurrar e de pasar a eliminatoria. Entregou as armas no primeiro minuto, non? Entón, eu vin claramente un antes e un despois de todo aquelo, non? Porque ata ese momento sí que é verdade que estábamos a pasalo mal na Liga, moi mal, estábamos en postos de descenso, pero había unha sensación de que realmente os méritos conquistados eran maiores, polo que falábamos antes, polas cuestións arbitrais, polas cuestións de mérito, porque fora de casa éramos un equipo que realmente se plantaba moi ben, lembrade, os partidos en Valencia, os partidos en Pamplona, nos plantábamos moi ben e logo esa competitividade, el sempre dicía, competimos os partidos. Era verdade, competíamos os partidos sendo timoratos, sí, sendo defensivos, sí, pero a verdade é que se competía. E que sucedía? Que nos momentos onde tiña que caer cara ou cruz, a realidade é que sempre caía a cruz. E a realidade é que o Celta tiña, sexamos agora honestos, non fagamos unha emenda á totalidade de Benítez porque creo que sería injusto tamén. Entón, temos que ver que en moitísimos partidos o Celta mereceu máis. E por cuestións arbitrais, fundamentalmente, que tivo un peso que hai que ser... Non hai que ser fanático, pero hai que ser realistas. E estivo aí o peso arbitral. E tamén o peso dos merecementos, porque creo que o Celta non tivo unhas prestacións tan baixas como para estar tan abaixo cando chegou a Real Sociedade aquí. Tamén houve momentos con Benítez onde é verdade que houve moitos puntos que se perderon por esas cousas que sinalas, pero houve momentos de perder partidos por decisións tácticas do entrenador. Sí, é verdade. Perdimos nos últimos 10 minutos, 5 minutos, moitos partidos a hacer malos cambios por cambiar... Por inacción. Exactamente, inacción, por amarrar cousas que estaban sen amarrar e aí se foron tamén moitos puntos. Ese o debe, claro, está claro, pero eu fixábame máis na parte na que poder defender bueno, a xestión de Benítez, non? Porque parece que agora todo fixo mal. Bueno, eu penso que houve algunhas cousas que non lle saíron, que quiso dotar de solidez a un equipo que efectivamente él decía que encaixara moitísimos goles, era verdade, a análise que él facía era certa, non? Hai que pechar a porta atrás. O diagnóstico foi bo, despois a execución, efectivamente, todos víamos que o equipo no minuto 60 moitas veces se caía e el non tomaba partido, porque el dicía que os datos, que tal e cual, non, todos víamos que o equipo se caía no minuto 60-65 e que o equipo cada vez máis atrás e el non era intervencionista, un intervencionismo que logo Gálvez demostrou todo o contrario, non? Pero penso que houve momentos na tempada na que puido sair cara e saiu cruz, e probablemente... Se a eliminatoria contra a Real Sociedade se tivera afrontado de outro xeito, a súa estadía en Vigo non estaría tan marcada e tan condicionada. Mirade algo que penso eu. Para min, algo que marcou a temporada ou a tempada foi a derrota en Barcelona. Sí. Si ese día o Celta gaña en Barcelona,
as cousas cambiarían moitísimo. Ou foi un pau terrible, cambiaría moitísimo. Serían diferentes. E se valoraría máis, digamos, a ese momento Benítez. Sí, e houve unha parte de azar, Antonio, nesa cuestión, si ou non? Sí, Quero dicir, claro. non é todo reprochable a Benítez, hai unha Pois parte de mala sorte. É o que quero decir. É o que quero decir eu. É o que quero Sí, sí. decir eu. Que foi, si ese partido que foi moi claro que o Celta estaba gañando por 2 goles, ao final o Celta chega a gañar ese partido, eu creo que as cousas serían diferentes. Non sei se mellores ou peores, pero dende logo diferentes a como foron despois. Foi un partido clave para min, foi un partido chave. Bueno, yo psicolóxicamente, claro, estou falando... Si me permites, Antón, en esta temporada de Benítez y Giraldez hay una lección que yo aprendí, que realmente tengo que reconocer que era ignorante en ese sentido, que es muy sencilla. No es que se puede ser sólido, un equipo puede ser sólido sin jugar feo, un equipo puede ser sólido jugando mucho mejor al fútbol, ¿no? Yo lo aprendí esta temporada con el cambio de entrenador. Y luego decía Antonio, la clave del partido contra el Barça, porque íbamos ganando 0-2, nos remontan bien, pero es que puedo poner más ejemplos de ese tipo. Contra el Cádiz, que íbamos 0-2. No, pero ese foi... Son partidos clave que metieron al Celta donde lo metieron. Pero eso foi un pouco... Para min a clave foi aí, ainda que é certo que estás dicindo, a clave foi aí, porque era un partido que ao equipo lle iba a dar ademais unha moral brutal e en cambio se viñeron abaixo totalmente despois, porque foi despois cando empezou a ir mal as cosas. Bueno, eso como algo que de verdad está aí, pero bueno, hai moitas outras razóns moito máis potentes que esa. Fernando, Joaquín, algo que engadir, porque teño unha verba máis. Nada, solo quería añadir eso, ¿no? Lo que comentaba antes. Joaquín, dende Sundsvall. Xa estás todo falado de Benítez. A seguinte, unha das críticas a Benítez tiña que ver con que non confiaba moito na canteira, así que a verba agora é canteira. Canteira é o Real Club Celta. Cal é o papel, o rol da canteira no Real Club Celta de Vigo, especialmente tendo en conta que agora temos a Giraldez no banquiño e hai que facer unha planificación deportiva, a ver se xa vai dunha vez neste verán. Canteira. Canteira necesaria, pero con sentidiño. Canteira necesaria, pero con sentidiño. Hai xogadores de canteira que teñen moi boa pinta. Hai que coidalos e rodealos de xente que lles aporte algo, que lles aporte seguridade e confianza en sí mesmo. Iso para mí é importante. Non por ser canteirán, un xogador ten as posibilidades xa de decir, bueno, pues este xogador, non. Canteira, dende logo. Hai xogadores que pagan a pena. Pero digamos que deixar todo nas mans da canteira é un risco e a mellor as cousas non saen tan ben. Pero eu xa dixen que para min o equilibrio é fundamental. E dentro do equilibrio canteira. O que non pode ser é que veñan xogadores de fora que son peores que os xogadores que temos, ou non tan bons como xogadores como temos na canteira, e que eses tapen a saída e as posibilidades dos nosos canteiráns. Iso para min é evidentemente fundamental o tema aí. Non se pode parar ao desenvolvemento dos xogadores nosos. Eso está claro. E saber utilizar os xogadores que poden dar o paso ao equipo A, pero tamén aos que poden estar entre ambos equipos e logo aos que teñen que sair cedidos, porque a mellor hai xogadores que teñerán que sair cedidos. Para min iso é importante. Aunque, xa para rematar, na rolda de prensa de Garcés, escoitei aí un pau que non sei, iba dirixido, supoño que aos axentes, hai quen di que son os de Sotelo, non o sei, A palabra comprometerse. Comprometerémonos con quen se queira comprometer con nós. Non, cando fala un pouco das renovacións, ven dicindo como que hai xente que busca inflación de alguna maneira, que está a probar. Sí, eso foi. Que se está pasando de la raya. Sí, que están pasándose da raya. Sí. Aí tal. Entón, aí está a cuestión. Que quere dicir? Que queremos canteiráns con 4 cans ou queremos tamén ou canteras que cobren un pouco en función das súas posibilidades, pero tampouco que se deixen levar polos axentes porque poden encarecer e provocar unha inflación no equipo que non convén. Entón, bueno,
hai que ter moito cuidado. Hai que ter moito cuidado. Para min a cuestión está aí. Joaquín, Fernando. Creemos que, non sei, Dale, Jorge. sí, no, o tema da canteira é un pouco que modelo queremos ter. O sea, queremos unha canteira que sexa unha forma de gañar diñeiro, de crear xogadores que logo podas ti vender rápido para ter un diñeiro e logo mercar mal, como pasou co caso do Gabir Veiga e outros casos anteriormente, ou queremos unha canteira realmente que mesturar experiencia de xogadores máis experimentados que podan aportar e novos talentos que empecen a despuntar. Este ano creo que o temos moi claro. Non pode ser que supoño que se todo, cando falábamos do mellor que vimos este ano, saíron pois 4 ou 5 cousas dos xogadores, digamos, titulares, por así decir, pero non pode ser que o mellor que todos sinalamos sexa que o mellor segue sendo Aspas coa idade que ten e do que temos realmente a min, pola miña banda, Damián, por exemplo, foi un xogador que me sorprendeu moitísimo, non? Hugo Álvarez tamén, pero creo que a capacidade de manexo do campo que se lle ve a Damián para despuntar algo interesante. O que non quere decir que agora teñe que ser titular indiscutible sempre, que teña que ter uns hombros así de grandes para ter un peso do partido que mellor non pode ter, non? Pero eu creo que o modelo de canteira é importante, o sea, xugar o que queremos, non? Porque se vendemos a Gabri Veiga por un montón de cartos e logo compramos a Cervi, a Solari ou a cousas así, pois o mellor é que, non sei, gastamos cartos o doutor, non? A doutor, por exemplo, que vendo Madrid e pagamos por el diñeiro cando tiñamos xogadores que podían facer mellor aquí. Como di aí Manuel Seijo, por favor, que non veñan este verán Cervis de la Torres, doutores, etc. Eso hasta que pesa. Yo quería apuntar algo muy breve que coincide con lo que decía Antonio, ¿no? Bueno, primero, mucha calma, evidentemente, y luego que suban los jugadores que realmente merecen y que se hayan ganado estar en el primer equipo. Y esto lo dijo el expresidente Carlos Mourinho y con eso sí que estoy de acuerdo. Lo dijo hace mucho en una rueda de prensa y con eso sí que estoy de acuerdo. Todo o que diga él non tiene razón. Deixa que o diga. Non ten razón nunca. Deixa que o diga. Non o dicía polo ben do Celta. Non o dicía polo ben do Celta. Pero que dicía? Hai que saber o que dicía, No, Fernando. lo acabo de decir, lo que digo yo también, que tienen que subir los que lo merecen y los que realmente están preparados. Eso tamén o digo eu. Obviamente, Giraldez los conoce de primera mano, trabaja con ellos siempre. Había que verlos en primera. Para mí realmente fue muy valiente Giraldez en ese caso, pero es que le salió bien esa apuesta. Pero insisto, esa también es mi idea, que suban los que se lo ganen y los que se lo merecen. No por ser canterano vas a subir, porque entonces ponemos al Fortuna a jugar en primera división. Claro. Pero a pregunta, xa que hai moldes de isto, queremos unha cousa diferente cada ano, agora toca a canteira. A canteira é unha moda ou a canteira é unha das características definitorias do Real? Mira, Antón, a canteira é unha necesidade, porque os equipos tiran da canteira cando non poden fichar. Mira a canteira do Barcelona e mira esos xogadores con 16 anos xogando. Tú crees que xogarían? A do Valencia tamén, efectivamente. Entón, é unha necesidade. Unha necesidade positiva dende o punto de vista, pero non é un problema ahora porque hai necesidade. A canteira hai que cuidala e mimala durante tempo e saber moi ben que tipo, efectivamente, de proxecto queres para o club. Pero os canteranos del Barça non son malos. Claro que non, pero ti crees que iban xogar se non houvese o que pasou? Non pasase o que pasou con 15 anos ou 16 anos que xogou Lamine Yamal? Non, Fernando, non, porque se despecha con outras historias. Entón, bueno, para mí a canteira ten que estar moi ben pensada nese sentido, moi racional, con tranquilidade, como dixe Cífer, calma, e non querer que aquí todo xa todo monte orégano, que non é así. Hai que ir pouco a pouco e hai xogadores con futuro, pero hai que cuidalos. A min, para abordar este tema, gustaría facer un repaso dos últimos 12, 14 anos do Celta, non? Dende aquela permanencia agónica contra o Alavés, na que a foto sai un tal Iago Aspas, e posteriormente un tal Dani Abalo, un tal Michu, un tal Alex López, un tal Toni Dovale, etcétera, rodeado cun adestrador que sexa coherente a esta idea, que esa é a clave da cuestión. O que non pode ser dicir en verán que vas facer un proxecto de canteira e de repente fichar xogadores medianos en posicións no que a canteira, efectivamente, superior, está chamando a porta do primeiro equipo, e logo traer un adestrador
que non vai aos partidos do Celta Fortuna. Iso non é un problema de canteira si ou canteira non. É un problema de incoherencia entre a dirección deportiva e o teu proxecto abaixo, en Mos ou en Amadroa, non? Iso é o primeiro. Pero volvendo á cuestión histórica, cando Eusebio tirou da canteira, non só o equipo non colleu peores resultados, é que se estableceron as bases do que foi o retorno á primeira división. Un retorno á primeira división que quero recordar que estivo salpicado do peor momento da historia económica do clube, é dicir, foi unha aposta pola canteira porque non quedaba outra, é dicir, unha necesidade de virtude, e naquela temporada do ascenso á primeira división, despois xa dun Celta competitivo que quedou fora contra o Granada naquela tanda terrible de penaltis de infasto recordo, de infanta lembranza polo penalti de Michu, pero esa tempada, con 85 puntos, subimos a primeira división cunha media de 8-9 xogadores, se non eran canteiráns, galegos, aderezados, claro, con xogadores expertos como De Lucas, como David Rodríguez, ou como Mario Bermejo, ¿no? Entón, aí está, para mí... O equilibrio. Exacto, para min aí está a clave de todo, non? É dicir, canteira, por suposto, é estratégica. É estratégico. Ti non podes investir, como se investiron cartos, nunha planificación dende abaixo, dende cadetes, para dotar de recursos ao clube, se logo o máximo que poden aspirar é chegar á primeira federación. Es que apostar de verdade ata o final, ata as últimas consecuencias, pero evidentemente rodeando a eses rapaces de 18, 19 anos de xogadores con barba ou con pernas grandes no campo, non? E xogadores que se hai que tirarse no minuto 87 e que non se xogue máis como facía De Lucas ou como facía Mario Bermejo, teñan esa capacidade para facelo. Froito disto chegou un ascenso a primeira división. Logo foise Iago Aspas, foise a Liverpool, foise a Sevilla. Cando volveu Iago Aspas, protagonizamos a mellor época recente da historia do clube, xogando unhas semifinales en Manchester. Non me quero esquecer tamén de Sergio Álvarez, que foi nomeado o mellor porteiro da Europa League. Non me quero esquecer doutros xogadores como Hugo Mallo, como Johnny Otto. É dicir, que os mellores anos da historia do clube, os resurdimentos do clube están capitaneados por xogadores da casa, non por grandes fichases, porque as fichases poden sair ben un ano, pero o seguinte ano, lóxicamente, eses rapaces que veñen como Larsen ou como outros van querer escapar. É lóxico. Eu se ficho mañán polo Udinese, ninguén me pode dicir que sinta os cores do Udinese se ven logo Manchester a ficharme. Porque o lóxico é que queira prosperar, non? É unha dúbida. E os canteiráns tamén queren prosperar, non? Iso a min creo que os canteiráns... Pero bueno, por suposto. Hai moitos cantos de sirena alrededor do fútbol. Está tan absolutamente... o fútbol está tan mercantilizado que todo o mundo... Bueno, pero van facer máis peso. Quero dicir, se un canteirán dá o salto... Eso está claro. A nivel de rendemento... Se ven o Sevilla, igual ten dúbidas, porque entre xogar no Sevilla, quedarme no Celta coa miña xente e no meu equipo, me quedo. Home, se ven o Real Madrid ou Barcelona, evidentemente non podes dicir que non. Pero, en cambio, outro xogador que sexa de Almería ou de Eibar ou de Granada, en canto te chama o Sevilla ou o Betis, as capas, porque ademais o representante quere cobrar a súa comisión. É moito máis fácil construir un proxecto baseado na canteira, evidentemente sen romantizar o tema da canteira, porque evidentemente os xogadores teñen os seus intereses e os representantes tamén, pero é moito máis fácil construir un proxecto gañador con xente da casa que buscando fichases que resulten ben, porque a historia non lo di, que me baseo no que vimos nos últimos anos. Eu perdín a confianza no ser humano, no xénero humano. Ya non me creo nada que queden por nada. Al final, o Bill Metal, lógicamente, por outra banda, porque se está montado, vai mandar. Si non, mira a Gabri Veiga, mira a Brais Méndez, mira todo o mundo, se pode... O que temos que conseguir... O caso de Brais Méndez ten moitos matices, Sí. Totalmente. Mellor non comentalo, sí. E nada na súa contra en ese sentido, non. Eu decía que eso, que sí que o caso de Brais Méndez é especial, pero que temos que conseguir é ser un equipo serio e que se marchan porque se sae un xogador moi bo e ven o Liverpool e pagache 5 veces máis que aquí, tes que marchar, home. Tes que marchar, carreira curta, intenta gloria en Europa e tal, pero non temos que intentar que non marchen o Wolverhampton, que non marchen a Real Sociedad... Pero ese é o medo que me dá a min, entendes? Ese é o medo que me dá a min. Claro, pero como conseguimos eso? Por marchar, cando sabes que non vas xogar, pois o mellor... Tamén. Un tipo grande como pasou con Nolito, o sea, para que vas a Manchester City e logo non fixes nada, sabes?
ás veces ti podes quedar, non? Pero penso que tamén ten razón o que decía Mon, que as mellores épocas recentes están sempre Sí, eso está claro. construes ao redor dunha canteira con máis cousas, canteira xogo e unha compensación, non? Pero ás veces é verdade que non por ir xogar a un equipo vas ter o mellor, tes mellor futuro se quedas onde estás e arranxas 2 anos máis. Totalmente. Eso é. Iso vai pasar a darse, me parece a mí. Non sei por que me dá a impresión, sin ser canteirán. Pode pasarlle perfectamente, ademais. Está silenciado. Que lle pasou a Masi Gómez? Que lle pasou? Non falando de canteira, digo de cambios de equipos. Tamén foi un caso así, non? Pensar que, claro, quedouselle pequeno Celta e logo vas xugar a eses equipos que, sabes, eso aí sí que foron erros. No, claro, pero é a lei do fútbol tamén. E lonxe de Iago Aspas fai moito frío. Que tiña un xogador ao lado que non ten. Home, claro. Non é o mesmo xogar con Aspas que xogar con Chris Ramos, con todo o respecto. Como non era o mesmo xogar con Maciño na época de Maciño e con xogadores deses que realmente fan que os outros compañeros fructifiquen e melloren e teñan unha visión diferente do fútbol, claro. Pregúntalle ao Aito ou a Maquelele, por exemplo. Claro, efectivamente. Bueno, para ir rematando, porque levamos xa 1h20. Sí, eu teño que cear, Antonio ten que cear. E Jorge, na súa primeira aparición, dirá, pero se este programa é tan longo sempre, pois xa non quero voltar por aquí. A ver, sabes, o que me custa é cortar. Bueno, quería simplemente, pois xa que estamos a falar desta avaliación do Celta desta temporada 2023-24, pois unha cousa que quería era comezar a poñer algúns nomes e saber, tanto vos como os celtistas que estean e as celtistas que estean no chat, pois cales foron para vos os mellores xogadores, os peores, tamén aqueles que os peores mellor non. No, sí, hai que falar de algúns mellores, de algúns peores e tamén dos que tedes ganas de ver a tempada vindeira. Antonio, hai aquí unha pregunta moi rápida para ti que non quero esquecer. Que penso que foi, a ver se atopo, Vicente Javier pregunta que pensas de Fer López. De Fer López? Sí. Un xogador con moito futuro. Pero eu sempre digo dos rapaces novos, dos mozos, tal, a cabeciña sobre os ombros. Porque máis que nunca se lles están... que me dá moito medo, como non teñas a cabeza moi amoblada, por co menos que pasan de ser uns descoñecidos a uns fenómenos, e non pode ser. Cabeciña amoblada, a min pareceme maravilloso, o futuro que lle pode esperar a Fer López. Di aquí Jairo, se falamos dos peores, Antonio se queda sin cenar. Pues, un nome por posto, Antonio, cantos nomes queres por posto? Pois, non, por posto. Non por posto, comezamos cos xogadores que para vos foron os mellores, que cada un diga un, se pode ser sen repetir, pois así. Eu creo que habería que decir 3, porque un é moi complicado. Bueno, eu tiña 3. O mellor. Eu tiña aquí escrito 3, pero claro, se todos din 3, pois... Repetir se podrá repetir, digo eu. Claro. O último opinión. O último ten que decir que os mellores foron doutor... No. Podes repetir, precisamente. Entón, comezamos. Comezamos primeiro... Kevin. Para mí, Van Bacerbi e Kevin. Comezamos entón cos peores. Sin bromas. Vamos dende o peor ao mellor. Entón, os 3 peores... os 3 peores non. Os menos vos. No. Un momento. Imos falar dos 3 menos vos e dos mellores. Hai que falar do positivo e do negativo tamén. Entón, comezamos cos 3 peores. Antonio dixo algún xa. Bueno, non dixe ningún. Non dixo, ok. É unha broma. Podes votar en branco, Antonio. Comezamos en serio agora cos 3 peores e damos a palabra a Jorge e despois a Mon, porque, bueno, son os que están aí. Cocodrilos. Justamente. Sí. Jorge.
Home, non sei, a mí, na verdade, penso que no apartado dos menos bons, no, por lo que dicíamos antes, eu penso que a mí esta temporada Bamba non me gustou nada, me parece que foi un xogador que non aportou. Sinto moito, Joaquín, pero é así. E logo tamén, non sei, xente como Carles Pérez, penso que podía ter dado máis do que dá, xente dese nivel, no? Logo houve xente que, hombre, que podría ter feito máis, que tampouco fixo, xente que é moi regular, ás veces, no? Que tamén é outro apartado, por exemplo, xente tipo Mingueza, que como dicían outro día, o que Mingueza te dá, Mingueza choquita, non? Entón, claro, unha persoa moi regular, sabe? Pero eu diría que eses dous, sí, Bamba, sobre todo, serían os máis así. Unai tamén, Unai Núñez é unha persoa que tampouco ás veces creo que encaixa, ten potencial e tal, pero non acaba de estar aí, non? Mon? Pois mira, para min, eu penso que hai que poñelo en relación ao que se agardaba del, non? Eso que quería dicir eu. Eso que quería dicir. Claro, en relación a los minutos jugados tamén. Claro. Sí, evidentemente, non é o mesmo que che pode aportar Cervi nos minutos que tivo, que para min non estivo tan mal, penso que aportou, pasa que, evidentemente, a idea que tiñamos cando Coudet pediu a Cervi era que sería un xogador que aportaría moitísimo máis pola súa trayectoria, non? Un xogador que vende o Benfica, que ten unha ficha importante, pensas que pode ser moito máis decisivo do que foi, non un xogador de batalla, por así dicilo, que che aporte un pouco a nivel defensivo nada máis. Para iso que para traer Cervi, probablemente o caso máis paradigmático, tes que tirar de xogadores moito máis baratos, ou moito máis baratos os xogadores teus. Claro. É dicir, que non hai xogadores na canteira ou mesmo en Galicia, se non atopas ese perfil na canteira, que por unha ficha moitísimo máis comedida che poden facer o labor de Cervi. Que o que non se pode é malgastar os recursos en xogadores que te van a dar ese rendimento, sen querer menospreciar o traballo de Cervi, que é un profesional intachable e sempre deu o mellor de sí. Pero penso que non está equilibrado o que estamos a investir nel fronte ao que se está a dar no campo, non? O paradigma disto é Unai Núñez. Unai Núñez é un xogador que vai custar ao Celta 10 millóns de euros. Un investimento de 10 millóns de euros nun defensa para o Real Club Celta é unha auténtica barbaridade. Entón, se ti investes 10 millóns de euros nun defensa, ese defensa ten que ser indiscutiblemente a nivel de rendemento o teu mellor xogador atrás. E para min non está nin entre os dous mellores, porque Carlos Domínguez, para min, fixo mellor traballo que el, o volvemos outra vez a comparar o que se ficha fronte ao que sae da canteira, e dende logo, Mingueza no período de Claudio Giraldez demostrou tamén, pese aos problemas que ten sen balón, pero se ti tes unha actitude propositiva con balón, Mingueza é un xogador que de central te pode dar moitísima saída de pelota e moitísimas comodidades, non? Entón, Unai Núñez para min foi decepcionante e despois, evidentemente, esperaba moito máis de Carles Pérez. Tamén polo dito en relación a Cervi, en relación a Núñez, porque o que está a cobrar e o que custou non se xustifica en base ao seu rendemento deportivo. Os cartos teñen que ir a xogadores que che dean un salto competitivo. E estes exemplos que acabo de poñer, penso que non o deron. Por lo tanto, para min, independentemente de falar de peores ou menos bons, penso que non deron o que deberían dar en base aos números, non? Sí, de acordo. Fernando, Joaquín e despois Antonio para rematar. Vale. Bueno, los tres peores, me alegro de haber sido el tercero porque así he tenido tiempo de pensar en tres para cada lista, ¿vale? Los tres peores, Unai, sin ninguna duda, Manu Sánchez y Bamba. Y los tres mejores, Aspas... No, os tres mellores non, Fernando. Perdón. Vale. Isto ven agora. Me explico. Eran os peores, non poñas a Bamba. Vale. Coincido con Mon en lo que dijo con Unai, pero es más, yo voy a ser más crítico. O sea, creo que es un despilfarro brutal en este caso concreto. O sea, lo de Unai ya no tiene nombre. O sea, son 2 años igual. No es que haya progresado este año. Yo tenía la esperanza, y lo dije el verano pasado, de que Rafa Benítez hiciera mejor a Unai. No lo consiguió, pero es que ni por asomo. Entonces, decepción total. Y se le ha dado muchos minutos, con lo cual eso es un claro suspenso. Manu Sánchez, también decepción. Pero yo creo que Manu Sánchez es un jugador más a largo plazo. Es decir, Manu Sánchez
es un jugador joven, ¿vale? Que tiene aún mucho recorrido. Ojalá nos dé tanto resultado como le dio a Osasuna, ¿no? En ese caso creo que Ristich le come la tostada, pero por todas partes. Yo me quedo con Ristich el año que viene sin ningún tipo de dudas, vamos, tanto en defensa como en ataque. Y Bamba, evidentemente... Con las lesiones. Claro, Sí. o problema é dicir iso, que son as lesións de Ristich. Y ¿no? en cuanto a Bamba, una decepción, evidentemente, ahí coincido con Jorge, ¿no? Es decir, Bamba vino con un cartel pues demasiado grande, yo creo, y se quedó a medio camino, lo dije el otro día, se quedó al 50%, por decir algo. Joder, caray, al Por poner un 50%. porcentaje. Claro, 50, Al 50% de mi expectativa, ¿vale? Que tampoco era... Entonces, bueno, quiero decir, una decepción bastante grande. Para mí. Joaquín? Bueno, Bueno, nada, entendo que Bamba non o vas poñer. por suposto que non. Mira, despois destos 10 minutos defenestrando o tipo que debo gol da permanencia, por favor, por favor. Hombre, o gol Non. da permanencia. Gol da permanencia tampouco. Non, a ver, ahora en serio. Eu non podo mercar que Bamba fixo peor tempada que Carles Pérez. Non podo mercar. Estou de acordo. Porque Carles Pérez nin Pero contou que- para Benítez. Sí, sí. O sea, bueno. Eso Bueno, sí. o sea, os peores para min, relación soldo e rendimento Carles Pérez, se é certo, non? Que non sabemos a realidade que non son públicos contratos, pero bueno, case todo o mundo coincide que un top 2, top 3 da plantilla que non xoga a metade da tempada, que cando xoga Mingueza gaña o posto, que poñemos case, vamos, é un xogador moi pouco importante para o que estamos gastando nel, non? Carles Pérez, Unai, polo que comentabades, unha inseguridade en defensa nesta tempada. Eu creo que Unai ten nivel para ser xogador de primeira división. No Athletic Club de Bilbao parecía un bo central, pero non o está demostrando no Celta, as cosas como son. É unha inversión de 7-8 millóns, 10 contando as cesións que xa fixemos o ano pasado e tal. En Unai é para mí tirar os cartos. O sinto moito, porque parecía unha boa fichaxe cando chegou cedido, pero non está... Vamos, xa coñecemos o nivel de Unai no Celta. Non vai sorprender a ninguén o ano que ven. É triste, pero é así. Carles Pérez, Unai, e logo, bueno, eu sinto, sé que non é un xogador que temos que ten unha maior responsabilidade, pero o nivel de Kevin Vázquez este ano... Pero ¿cuándo jugó Kevin Vázquez? Es que, claro. No. Kevin Vázquez xogou. Era titular con Benítez. Xogou 10 partidos de titular e 5 de suplente. Xogou sobre todo no comezo da tempada. Sí. 10 de titular e 5 de suplente e non lle dá. Pero bueno, é certo, Fernando, é certo que non é un xogador, pero bueno, que foi un xogador titular non tramo a tempada, un xogador que, bueno, eu o sinto, pero non ten nivel para ser titular en primeira división. Aí ves que hai quen quere darlle un segundo ano a Bamba. Pero non ten nada que ver, que se lle dea un segundo ano para sí, totalmente, tempada que se fixo. Mira, a mí, eu non quero que se vaya, me dá igual, pero se vai estar igual, en fin, bueno, nada. No, Bamba está fora. Non pode. No se le ven indicios de mejora, no se le ven indicios se non está, o sea, Bamba é o mesmo que Carles Pérez, para min un pouco reducido porque contou co equipo, o sea, menos cando marchou a Copa África, foi un xogador que participou na rotación e, bueno, as cifras non son espectaculares, creo que marcaría 3 goles en Liga, 2 goles en Copa e 3 asistencias, unha cosa así. Bueno, números moi pobres para cobrar o que cobra. Se Bamba, se ve unha boa oferta, ten que marchar. Outra cousa é mal vendelo ou tal, bueno, é certo que chegou gratis, pero bueno, ao nivel, Bamba foi dos peores da tempada tamén, en relación do que xogou e tal. Pero bueno, Unai e tal, e Cervi, bueno, é certo que esperaba pouco deste ano, pero un xogador tamén que chegou aquí para ilusionar, e bueno, a mí eu creo que da plantilla é o xogador que menos me gusta a mí, Cervi. Peleón, tal, pero non aporta nada. O sea que, bueno, aí estarían os nomes dos xogadores que esta tempada para mí rendiron peor. Antonio, os teus e despois imos cos mellores. Bueno, eu creo que os xogadores hai que medilos en función das expectativas que creen e as posibilidades que teñen. A mí meter a Kevin Vázquez como do peor, dos 3 peores, a verdade é que non me parece xusto porque as expectativas de Kevin Vázquez nunca foron unhas expectativas amplas. Pero por nivel. Sí, de fondo de armario, xogador de fondo de armario, pero non xogador principal. Por eso, para min as tres decepcións, sin dúbida ninguna, foron Unai, por suposto, aínda que cada día tiña menos esperanzas nel. Bamba, porque eu sí tiña esperanzas de que Bamba fose un xogador diferencial e non o foi. Dende logo Carles Pérez, como dixen antes ao principio do tal, para mí Carles Pérez es que xa personalmente non me gusta.
Non me gustaba o ano pasado, segue sin gustarme este ano. É un xogador que se lle ve todo, se lle ve o que vai facer, ten bo tiro o que ten, e de cando en vez aparece, pero fai sempre as mesmas xogadas, se o coñecen perfectamente, é moi difícil que se vaya. Entón, para min, eses tres, polas posibilidades que en principio tiñan, son os que máis me decepcionaron. Sí, para min, eu diría Bamba, tamén diría Carlas, eu engadiría tamén, por non repetir os mesmos, a tamén Luca de la Torre, que é un xogador que, pois, a min gustaríame velo aportar moito máis, pero que realmente non aporta nin no Celta, e sempre o digo, nin na selección nacional estadounidense, que prácticamente non xoga nunca, non? Entón, é un xogador que a min necesariamente non é que me disguste, pero penso que ten que dar moito máis. É un xogador de segunda división para mí. O que ten, non crees que mellorou este ano? O sea, porque eu esperaba menos incluso de Luca. Sí, pero é un xogador de segunda. Penso que houve algúns intres nos que sí, que semellaba que fixo algún partido mellor, mesmo marcou un gol así acrobático e tal, pero en xeral foi un xogador que do que eu agardaba neste segundo ano que realmente dese un paso adiante máis evidente, un paso con máis solvencia, non? E penso que non ocorreu neste caso, así que eu poño a Luca de la Torre, o californiano aí, con dor do corazón, porque eu tiña esperanzas de que nesta segunda etapa, neste segundo ano, pois as cousas mellorarían, pero non foi o caso. Bueno, imos cos MVPs, non? Cos mellores xogadores desta tempada, e imos con Mon, con Jorge, Fernando, Antonio e Joaquín. Mon primeiro. Pois mira, en cuestión de xeración de xogo, evidentemente, papá e mamá, como dicía el, que non podía ser papá e mamá a vez, non? Pois foi papá, mamá, a aboa, o fillo e o neto, outra vez. Un ano máis, don Iago Aspas Juncal. A nivel de xeración de xogo é un auténtico luxo contemplar a un xogador de semellante calidade e capacidade coa camiseta do Celta. É irrepetible, é absolutamente irrepetible. Non só pola calidade que ten, senón pola capacidade que ten de, cando saía ao campo, cando saía no segundo tempo, de asustar ao rival. De asustar. Que iso o teñen pouquísimos xogadores. Hai xogadores que son bons, pero que o rival os trata sen respecto, por así dicilo. A Iago Aspas o temen os rivais. A Iago Aspas lle dan ese metro porque teñen medo do que poida pasar, aínda con 37 anos. É un xogador que aglutina unha capacidade que non ten calquera outro xogador. Por eso provocan. Sí, pero bueno, ten unha capacidade xa para estar por enriba de todo iso. Para min, Iago Aspas a moita distancia dos demais. E logo, dentro dos mortais, para min, un xogador que está infravalorado, xa sabes, Antón, por onde vou, tamén Piper. Bueno, penso que todos. Que está infravalorado e que dá un equilibrio fundamental e que un xogador, unha peza chave, absolutamente chave no Celta, e non agora con Giraldez, non. Dende a primeira xornada. Outra cousa é que don Tancredo non o puxera indiscutible como pon agora Claudio Giraldez para o que é absolutamente indiscutible, que é Fran Beltrán. Fran Beltrán é un xogador absolutamente indiscutible para o Celta. É un xogador que cando o Celta o pasa mal é quen de xuntar as liñas, de agobiar ao rival para enlentecer ese xogo de ataque do rival, e para min é un xogador sobre o que hai que edificar. Non pode ser que Fran Beltrán sexa un dos xogadores polos que aceptemos calquera cousa. Para min, Fran Beltrán é indiscutible. É un xogador franquicia para o Celta. Eses dous por enriba dos demais. E logo, evidentemente, os números de Larsen están aí. É un xogador que ás veces é un pouco desesperante porque co corpo que ten ti pensas que pode ser moitísimo máis dominante no xogo aéreo, no xogo de espaldas e impoñerse máis os centrais, pero que logo, evidentemente, ten un traballo de desgaste nos rivais moi importante, non? Se xuntas os 13 goles, penso que marcou Larsen, non? Coa cantidade de fútbol que xerou, porque mesturou moi ben con Iago Aspas, e outros tantos disparos ao pau que tirou, o que condiciona ao rival, penso que é un xogador para estar entre os 4 destacados deste ano, non? E tamén dubicas, evidentemente, en relación aos minutos, ollo, evidentemente foi un pouco máis secundario na participación, pero foi moi influinte, porque é difícil pensar nun dianteiro que teña máis efectividade en base aos minutos xogados, non? Polo tanto, aí hai un motivo de esperanza tamén no xogador grego. E penso que para min eses son os nomes, non? Logo, evidentemente, Guaita deu un salto moi importante na portería e foi determinante, pero creo que os xogadores importantes de peso son eses que acabo de nomear, non?
xa que dis iso, rescato un comentario de xa hai tempo, case do comezo do programa, estaba a buscalo agora mentres falabas, Mon, que esta pregunta de Abraham Romar Molinos, que eu sei que é un fan do jazz, porque nos vídeos de jazz que eu publico na miña canle Antón GF, pois ás veces comenta e di: hola Antón, ¿no crees que Fran Beltrán en el Celta, igual que Cannonball Adderley en el Kind of Blue de Miles Davis, está infravalorado? Resposta: nos dous casos, digo eu, Fran Beltrán, Cannonball Adderley no Kind of Blue, sí, a resposta é sí, un S e un I ben grandes, porque cando se fala do Kind of Blue, fálase de, por suposto, Miles Davis e de outros músicos que están por aí, Bill Evans, etc., pero non se fala... Pero se esquece un sempre de Cannonball, correcto. Pero se esquece un de Cannonball Adderley. Penso que pasa tamén bastante con Fran Beltrán. Ademais diso, a diferencia é que con Fran Beltrán hai moitísimas críticas negativas a Fran Beltrán que non hai necesariamente con Cannonball Adderley, que sí está infravalorado, pero non ten que soportar algunhas críticas que se escoitan e se escriben por aí. Entón, Abraham, sí, dende logo, a ritmo de jazz, a ritmo de swing, dígoche que sí. Neste caso, estou totalmente de acordo. Pasamos a Jorge. Pois eu coincido, a verdade, no principal. Eu penso que un ano máis temos que decir o adaxio este de eu vin xogar a Iago Aspas, e os nosos fillos e a miña fillo e o meu sobriño, cando de maiores lembren os seus primeiros días, eu penso que lembrarán perfectamente que un xogador desta calidade non é doado de ver, como decía Mon, con a nosa camiseta, non? Sobre todo por iso, en moitos partidos, por idade, está a ser o que máis pelexa, o que máis corre, o que máis ve o xogo, o que máis se deixa sempre a pel en canto a articulación do partido. E outro non máis temos que seguir dicindo diso, que o recambio é complexo, pero a día de hoxe sempre un xogador que marca a diferencia a todos os niveis do xogo. Coincido con tema de Beltrán, me parece que é un xogador que hai que destacar. Penso que tamén hai xogadores que deron un salto respecto ao ano pasado. Eu penso que a mellora de Larsen é evidente, cando poida dominar ese corpo que ten e colle un pouco de peso e sexa quen de manexar o seu corpo mellor, é un delantero que está chamado a facer cousas interesantes. Non sei se aquí ou fora, lamentablemente seguramente que fora, pero a mellora de Larsen foi crucial, como tamén foi a mellora de Willot. Creo que é un xogador que tamén se lle ven detalles de calidade que non estaban aí tan presentes o ano pasado, non? Mencionamos antes as sorpresas, no, dos canteiráns. Eu xa dixen que a min Damián me parece xunto con Hugo Álvarez, pero creo que Damián fai un traballo que é menos vistoso do que fai Hugo Álvarez, pero que é moito mellor para un equipo como o Celta. E dúas sorpresas que eu non contaba con boa resposta e a min realmente sorprenderonme moitísimo e parabén. É o caso de Jailson, que me parece que foi un xogador que, bueno, non se esperaba moito, e realmente o resultado que está a dar e que deu de unha certa tranquilidade de cara ao futuro, sobre todo. E a min tamén, en algúns partidos, Starfelt me pareceu unha garantía, sobre todo non estando Edu este ano, non? Moito mellor co que aportaron outros xogadores, non? Pero temos que falar sempre dos mesmos nomes, non? Fernando. Bueno, empiezo por Aspas, claro. No voy a añadir nada más. O sea, es tremendo lo que sigue haciendo con la edad que tiene. Y además se reinventa, porque los recursos que tenía, quizás ahora no se le ve tanto correr, pero es que tiene otros recursos. Y como es incapaz de estar en la parte delantera solamente, porque enseguida va a ayudar, pues al final se multiplica y sale todo lo que tiene, e incluso más cosas que no esperábamos. Luego añado a Guaita. Sin duda Guaita es que fue bueno en todo, en los empates, en las derrotas, en las victorias, siempre estaba Guaita ahí, ¿no? Entonces me parece una pieza clave para que nos hayamos salvado, sin ninguna duda. Y Larsen, evidentemente, lo decía Jorge antes, Larsen mejoró el año pasado, no aportó tanto gol, pero sí aportó mucho trabajo, es que este año al trabajo añadió gol, con lo cual el paso es de gigante. Así como Unai decíamos que se había estancado claramente o no ha avanzado nada, es que Larsen
lleva un camino muy, muy, muy bueno, ¿no? Y quería hacer una puntualización sobre dos cositas que dijo antes Jorge. Una, la más reciente, Jailson, coincido. O sea, me parece un jugador clave para el año que viene. Me parece que tiene un control del espacio, del balón, de la manera del fútbol. Cuando hay, digamos, tensión, él calma y él conoce su cuerpo muy bien, porque es un tío alto, es un tío que tiene una zancada buena y en balones divididos no se equivoca, es decir, tiene una serie de cualidades que me parecen claves para que un equipo tenga un temple en momentos de tensión, en momentos de ida y vuelta. O sea, me parece fundamental. O sea, yo a Jason me lo quedo para el año que viene, sin ningún tipo de dudas, vamos. Empezó, es verdad que sin ser muy protagonista, pero para mí ahora mismo, o sea, estoy convencido al 100%. Así como el amigo Bamba pone bambismo, yo igual pongo Jailsismo el año que viene. ¿Jailsismo? Ostras. Y por terminar, hablaba Jorge de Mingueza antes, una cosita muy rápida. No sé por qué se empeñan los dos entrenadores que han tenido el Celta este año en ponerlo de defensa. Mingueza es un gran jugador de mediocampo para adelante. ¿Por qué nos empeñamos en ponerlo de defensa? Es donde se descubren sus carencias y se ha demostrado en varios partidos. Es decir, Mingueza jugaría mucho más tranquilo, y lo dijo él el otro día en Radio Galega, de medio campo para adelante. Es donde se ve al mejor Mingueza, ya sea en una banda o en el medio, me da igual, o de media punta, como si quiere jugar de delantero. O sea, es un hombre que da tanto de medio campo para arriba que es que no entiendo el empeño de ponerlo de central o de lateral derecho. Es que no lo entiendo. O sea, no sé en qué datos se basa para ponerlo de defensa. O sea, no me lo explico. Eu discrepo con iso. Saída de balón. É que Mingueza, cando xoga no medio, fai vos partidos, sí, fai vos partidos, pero Mingueza, canto máis campo teña por diante, mellor é. Por esa capacidade que ten para filtrar pases. Obviamente, o Celta, cando necesita filtrar pases, é na primeira fase, é dicir, da defensa para o centro do campo. Aí ten moitísima facilidade. E tamén, pola súa facilidade, cando xoga de lateral, para chegar e centrar, como outro día contra o Valencia, non? Que filtrou, que puxo centros coa esquerda, un deles rematou no pau, un remate de Iago Aspas, con moitísima facilidade. Ti se posa Mingueza de extremo dereito como fixo Benítez, claro, vai haber moitos balones que reciba de espaldas, e aí sufre moitísimo, porque non é un xogador acostumado a recibir de espaldas, non ten corpo para xogar. Que sucede? Que é un xogador que na virtude ten o seu problema tamén, que ten que ser un xogador dun equipo que sexa protagonista, que teña un 60-65% a pelota, porque se estás todo o rato despexando balones con Mingueza, ao final chega un que porque non ten as súas capacidades, porque físicamente non é un gran xogador, ao final comete o erro. Pero eu penso que pode haber un bo central en defensa de 3 centrais, 5 en realidade, ben cuberto, ben acompañado, pode ser un bo xogador, se as axudas se fan ben tácticamente, para xogar de central e para aproveitar a súa grandísima saída de pelota, pero tes que ser un equipo coherente coa súa idea, tes que ser un equipo que sexa protagonista. Pero eu de centro do campo para diante non o vexo, sinceramente non o vexo. Bueno, Joaquín. Sí, quizáis neste esquema de 3-4-3 de Giraldez, na dereita, un pouco máis adiantado e con certo espacio para avanzar, podería xogar ben, pero bueno, entendo que tamén que o que dis, que é certo que Mingueza conducindo e filtrando pases é un xogador que aporta. Pero é un perigo en área propia. O vimos o partido do Alavés contra o Athletic Club de Bilbao e tal. É un pouco perigo, telo aí. Pero bueno, é complicado. Mingueza sería un dos mellores, pero no meu top 3, no número 3 estaría Strand Larsen, que decir, 13 goles. É certo que revisábamos onte con Pablo, non sei, na súa canle, que debería levar, según os famosos expected goals e tal, que bueno, debía levar uns 17, 16, que é unha barbaridade. Un xogador que xenera perigo e falta un pouquiño de precisión para ser ese delanteiro top europeo que pode chegar a ser. Sí, o que pasa é que os expected goals son como os muiños de vento, non? Non, pero é bastante... Que non son xigantes, non son realmente muiños de vento. Non, pero está ben, para saber o que falla, porque dá a sensación tamén a veces de que falla un pouco. Eu son bastante amigo dos expected goals, tanto para analizar un partido como un dianteiro, un porteiro. Traballo, gol, unha mellor combinación con Iago Aspas, boa tempada de Larsen. A medalla de prata, realmente o meu top 3 é Guaita, Aspas e Larsen. O número 2 é un empate realmente, o sea, Larsen e Guaita os dos foron
moi importantes para esta tempada. Guaita, non esperabas moito del. Que diferencia con Iván Villar? Porteiro seguro, que parou moito, deu puntos, mantívonos en partidos como contra o Atlético de Madrid, por exemplo, que sen el non poderíamos aspirar a puntuar ali, o tivemos na man ao minuto 84, 85, e o MVP, outro no máis, Iago Aspas. 9 goles, 10 asistencias, constructor de xogo, o terceiro xogador con máis ocasións creadas na Liga. Que decir, non? Do Mago de Moaña que non dixéramos. Eses tres para mí foron os máis destacados. O meu top 3 tamén é o mesmo, así que pasamos a Antonio. Pois non, xa non vou dicir nada de Iago Aspas porque todo o que se poida dicir está dito. Se a Iríbar lle fixeron unha... Iríbar que é o meu ídolo, o meu único ídolo deportivo é José Ángel Iríbar, el Chopo. Además, ves de escribir un artigo que vai sair no Faro de Vigo sobre él. Bueno, domingo, será domingo. Pero o que quero decir que se lle fixeron ali unha estatua a Iríbar en San Mamés, non con diñeiro público, pois estaría moi ben que Iago Aspas algún día tivese unha estatua en Balaídos, porque creo que o que fixo este home polo Celta é absolutamente irrepetible. Tal vez non sexa o xogador máis técnico que tivo o Celta, a mellor Mostoboi lle pode gañar a partida, non o sei, pero o que significou Iago Aspas e o que segue a significar, xa dixen eu ao principio, cando decía do mellor da temporada, pois esa temporada era precisamente Iago Aspas. E ollo, que tampouco fixo unha temporada extraordinaria, pero fixo unha temporada necesaria para o Celta e, dende logo, para mí foi o mellor, porque o Celta non fixo unha temporada tampouco unha temporada maravillosa, entón non vimos o mellor Aspas hasta pasada a segunda mitade da tempada, non? Pero, bueno, para min Iago Aspas está por riba de todo e, evidentemente, será unha maravilla telo sempre no corazón, é verdade. Eu sempre digo que se eu comprase unha camiseta do Celta non lle poñería ningún nome detrás, pero se tivese que poñerlle un nome, o único nome que lle poñería sería o de Iago Aspas, únicamente, os demais ningún. Despois Larsen para min, por moito que digan que falla moito diante da portería, é verdade, falla, pero que se desgasta moitísimo e desgasta tamén os demais. Claro. Entón, é lóxico que falle despois cousas que o outro dirá, que claro, iso hai que metelo. Si, hai que metelo se fose o típico dianteiro que está ali agardando a recibir un balón, pero que non é o caso de Larsen. Larsen traballa moitísimo, lévase aos centrais, se teñen que, ás veces, dúas persoas teñen que estar con el, e logo fanlle moitísimas faltas. Se lle pitaran aos árbitros as faltas que lle fan, é certo que el tamén ten o costume de agarrar por detrás, pero se lle pitasen a metade das faltas só que lle fan, Larsen sairíase en moitos puntos. Para min Larsen é un xogador moi necesario e cando non xoga el notase moitísimo polo que significa en canto a desgaste e a maneira e a parte que se asocia moi ben con Iago e entende moi ben o fútbol. E logo terceiro, pero non que decir por orde. Bueno, por orde, o número 1, Iago Aspas. Os demais, para min, é Vicente Guaita. Eu tiña as miñas dúbidas, aínda que sempre pensei que era un porteiro moi efectivo. Sinceramente, creo que achegou moitísimo, fixo moitas achegas positivas. Tivo algún erro, evidentemente, claro, todos os porteiros teñen erros, e máxime se xogan no Celta. ou no Cádiz, ou no Xetafe, que todos teñen erros, evidentemente, se non estaría no Celta, pero para min foi ese complemento necesario para que a defensa que non é boa, notase que con Guaita están máis tranquilos. Eu noto moi nerviosa a defensa do Celta normalmente. Non hai conexión entre o porteiro e a defensa con Iván Villar. Pode parar un penalti e facer un paradón, pero un porteiro é moito máis que parar 3 tiros. Un porteiro manda, un porteiro dá seguridade, un porteiro avisa. Hai cousas que eu penso que Guaita dá moita tranquilidade. Para min é o terceiro en discordia. E logo, unha mención de honra para Beltrán e para Dubicas. Para Beltrán, porque eu sempre tamén son dos que sempre quero ter a Beltrán no meu equipo.
Hai xogadores que un quere ter sempre en Vigo, como a Raúl García, con todo o que era, tamén é un xogador que eu quería ter no meu equipo. Decir, son xogadores que teñen unha personalidade que dan un equilibrio aos equipos moi grandes. E despois, Dubicas porque, dende logo, eu de momento non o vexo para romper defensas. El precisa campo, moito campo, e despois define moi ben. Define moi ben, porque que difícil era marcarle o gol a Mamardashvili outro día, Sí, sí. Que difícil era, porque eu vin, ademais, golazo. porque foi diante miña, cero vin, e que era o único oco que había era justamente onde el puxo o balón. Foi impresionante, porque mira que Mamardashvili saiu ben, e teñía o defensa moi enriba, fixo moi ben. Pero que E non me pase de Iago esquezo- con el exterior, que pase de Iago. El Thiago sí, pero eso había que metelo, O pase de Thiago é maravilloso. Pero eso había que metelo porque non era simplemente... Non era doado, non. Non era doado. Sí, Es decir, sí. non era No, y doado, además porque quero- Dubicas va bien de pie y de cabeza. O sea, va bien Sí, de las dos cabeza maneras. tamén. Sí, sí. Por eso digo, un xogador que paga pena, e logo, concordo todos voces, creo que xa o dicen, tamén ao principio, que William deu un paso adiante. Mellorou. Pero que non veñan agora botándolle a culpa ao Chacho de que non sei que. Bueno. O xogador Ten que 20 anos. recibiu o Claro. Chacho, non era nin de lonxe este xogador. Claro que Se non. está facendo pouco a pouco. Pues Claro. aí Eso hai que deixalo claro. Aí tes, Antonio, que decía hoy de Luca de la Torre, que eu agardaba un paso adiante así, como de Billy, Claro, no claro. caso de Bueno. Luca de la Torre, e non Pero chegou. ainda lle falta corpo a Williot, ainda lle falta peso. Decir, pero vai mellorando pouco a pouco. Pero que non lle boten agora que se o Chacho non dicía que non servía. Claro, e aquel Williot, col que se pagou por él, non valía para que Pero en es aquel que, no momento, se, eso está es claro. que no se le fichó para un rendimiento inmediato, se le fichó para lo que Claro. está pasando ahora. Claro. Claro. Pero é un caso Claro. moi curioso, porque é un xogador que está desaparecido, que non intervén, pero que logo che marca un gol ou che dá unha asistencia a cada partido. É que E define De aparicións. ten extraordinariamente moitísimo ben. gol. Ademais, goles, exacto, o que di Joaquín, goles diferentes, distintos, Sí, de aparecer, non de estar, sen aparecer en segunda liña, con moitísima naturalidade, ademais, como o caso de Dubicas. Pero é un xogador que pode estar 70 minutos e non sabes nada del. É un Sí, xogador moi peculiar, moi... Sí, pero Sabes que tampouco un pouco- está rascando o bandullo durante o partido. El tamén No, fai no, o no. traballo Sí, pero defensivo. custalle, pero con balón custalle ser un xogador Sí, eso sí. que Eso participe sí. moito, que combine moito. Sabes Exacto, que- pero Perdón. traballa máis que nunca, está traballando máis que nunca nos labores defensivos. Eso tamén Sí, eso- hai que eso é poñelo verdade. na balanza. Penso que veo un comentario de Jorge que quedou un pouco sí. escondido. Non sei se había. Ajá. Sí. Comentario dices de alguén no chat o meu? Non, de Jorge, de ti, de Jorge. Jorge Bueno, que quería dicir unha cousa que penso que quedou aí agachada por outras voces. Agora mesmo xa non... Non, decía eu, Antón, que Decía, sí, o tema que comentabas de tanto Willot como Dubicas, que son dos xogadores cos que penso que temos que seguir contando, por esa capacidade, o decíamos antes, non? Se analizamos o número de minutos xogados co rendemento que aportou, creo que Dubicas é unha persoa que ten unha capacidade de crecemento interesante. E creo que ti mesmo, Antón, dixeches en algún comentario que che lembraba algún movimento en algún gol que fixo a xogadores potentes, ¿no? Eu penso que sí, que ten detalles de calidade, sobre todo na capacidade de asociarse, ¿no?, con outros xogadores. Eu penso que nalgúnha ocasión mencionei a Van Basten, pero só por ese movimento do que ti falabas, sí. De cadera sido un gol que marcou hai un par de temporadas. Permitídeme que discrepe con Von Mother, no sé qué. Ya sabías que ibas a saltar, Antonio. Decir que el Chacho foi un dos cáncer máis grandes que tivo o Celta, Uy. me pareceme eso terrible, sinceramente. Sí, terrible. a mí también, me parece injusto. Sí. Hombre, é tan injusto, pero non esquezamos que as dúas últimas temporadas, as únicas temporadas que pasamos tranquilos e final de temporada foi con el. Pero Como vemos, Antonio, hai comentarios dunha banda e despois comentarios doutra, porque tamén hai quen di que foi un genio, ¿no? Eu rematei moi quemado. Tampouco, ni un genio, pero menos un cáncer, por favor. No, un cancro, el Chacho, por favor. Para min infravalorado, como Fran Beltrán.
Infravalorado tamén. Verdad que sí, estou de acordo contigo. Os que sabemos de fútbol sabemos, Mon. Bueno, son xa as 10:05 en Vigo. Bueno, penso Túa que... nai me está facendo O señas. rapante espera, sí. Túa nai me está facendo señas. No, hoxe é o polo. Bueno, José penso, Polo. bueno, penso que algúns que teñen sorte porque eu aquí non teño esa sorte, pero xa axiña estarei en Vigo durante unhas semanas e poderei disfrutar dese tipo de comida. Para rematar o programa, unha pregunta final que ten que ver con, bueno, sabemos que Carlos Mouriño agora é presidente de honra, non é o presidente do Celta, senón que a súa filla, sí, menciona a Carlos Mouriño, porque Carlos Mouriño é parte da historia do Celta, probablemente non a mellor parte, pero aí está. Entón, agora non está Carlos Mouriño nesas funcións, pero sí Marián Mouriño nunha tempada que semella interesante, importante, para moitos ilusionante. Entón, se por algunha razón Marián Mouriño estivese a escoitar este programa, a ver este programa, e vos tedes a oportunidade de falar con ela e darlle, pois, non sei, un consello ou algo que vos gustaría que se fixese nesta tempada 2024-25, a tempada do 101, non o centenario, senón o centenario máis un. Pois, cal sería o voso consello? Eu para poder ir cear xa. Mira. Sí, para poder ir cear. Para min que pensase moito máis no afeccionado e que pensase sobre todo no aspecto deportivo. O único que lle pido, que valore o afeccionado como tal, que estea preto, que o afeccionado comeza a entender que o club está preto del, e por outro que deixémonos de traer xogadores para vender, que se acabe ese estilo e que se pense que o Celta, Sociedade Anónima Deportiva, o Real Club Celta de Vigo é deportiva e que hai que poñer todo a carne no asador. Para min é o máis importante, sinceramente. Con esos 2 puntos eu quedaría tranquilo. Moi ben, pois ese é un dos consellos. Eu non vou dar pasos, simplemente o que desexe dar o seu consello, que levante a man e adiante. Jorge? Eu coincido coa primeira parte. Eu penso que ten que aproveitar a recuperación. Alguén decía nun comentario que houve certo paz social este ano. Eu penso que o mellor non tanto, pero hai que recuperar un pouco o feito de que afeccionado se sinta parte do club, e creo que agora estamos nunha onda cara arriba, entón eu faría ben en aproveitar iso, en mellorar esa relación co afeccionado, co socio, co abonado en xeral. E outro consello que vai un pouco tamén conectado con outra cosa que decía Antonio, é o tema deportivo, no planificalo ben. A base da planificación ten que ver con non malvender. Eu prefiro non malvender o que teño e conservalo a vender algo por mercar cousas que non van funcionar. Antes que buscar calquera fichaje, como antes dicíades, que xogue na Championship ou no Udinese, eu me quedo coa xente que teño na casa. Esas 2 cousas creo que son bons fundamentos para ter un 101 máis tranquilo do que foi o Celta. Que non é que justamente iso de pensar no deportivo que dicía eu, Jorge. Eu penso que eu son relativamente optimista nesta cuestión, porque das cousas que dixestes agora, nas que firmo debaixo, penso que se está no camiño correcto. Vemos dunha... Dende logo, eu era moi escéptico porque non pensaba que unha persoa que leva o seu mesmo apelido, o apelido Mouriño, de Carlos Mouriño, fose tan disruptiva, tan rompedora, non? E penso que o está a ser, realmente. Penso que está a facer determinadas cuestións que, bueno, que agora probablemente co paso do tempo normalizamos, pero que se nos din na etapa de Carlos Mouriño que Marián vai dar pasos en tan pouco tempo e con tanta personalidade, realmente nos sorprenderían. Primeiro, a recuperación da relación institucional, que era algo que agora vemos evidente, pero que era unha vergoña. En Balaídos había unha silla baleira entre o presidente do Celta e o alcalde da cidade. E iso non era normal
independentemente das razóns que podería ter Carlos Mouriño, que poderían ser razóns xustificadas, pero non nas formas, non? Ti como máximo presidente, como máximo mandatario do Real Club Celta de Vigo non podes ter ese comportamento de neno pequeno. Tes que ter unha capacidade de relación diplomática cos asentes sociais, non? E coa xente importante de Vigo. E María Mouriño primeiro que fixo foi poñer orde nesa cuestión. Outro día no acto anterior ao partido contra o Valencia, que foi unha verdadeira festa moi aderezada de cuestións de raíces galegas, con grupos galegos, con presencia de simboloxía galega, é dicir, cuestións que con Carlos Mouriño serían impensables e que agora parece que queremos recuperar, e isto tamén hai que poñelo en valor. O outro día estaba rodeada de xente da alcaldía, xente da oposición tamén, que se acercaba por ali, e cunha paz social que facía moitos anos que non víamos, non? Entón, penso que se están a dar chanzos, penso que se están a dar pasos importantes neste ámbito. Logo, en relación á cuestión deportiva, hoxe, Marco Garcés, non sei se é un brindis ao sol ou non, pero dixo que o investimento, o presuposto do Celta estaba encamiñado como idea fundamental do equipo, dixo palabras textuais, a poñelo no céspede, que era unha das demandas de hai moito tempo, non? Pues tamén é verdad. Nesta cuestión, gustaríame facer un apunte, un apuntamento, que é que o problema do Celta non estivo en non poñer cartos, senón que estivo en poñelos mal, probablemente, porque poñer cartos se puxeron. O que hai que poñelos con sentidiño. E poñelos naqueles perfis que non están ben cubertos o mellor polo Celta Fortuna ou por xogadores que xa temos, non? É dicir, o Celta Fortuna non ten un 9, non ten un 9, ten xogadores do centro do campo fantásticos, ten un lateral dereito que se chama Javi Rueda que é boísimo, e ten centrais que poden, co paso do tempo, chegar a ser do primeiro equipo, pero non ten un 9, está xogando Pablo Durán que é un media punta. Pois probablemente onde hai que quemar as naves, sobre todo se va a Larsen tamén, é entrar un 9, porque un perfil que non temos. Quero dicir que máis importante que investir moitos cartos é facer as cousas de xeito coherente, non? Cubrir aqueles perfis que non están cubertos polos xogadores da casa. E polo demais, coincido con Antonio e con Jorge, seguir tecendo celtismo, seguir tecendo galeguidade, seguir tecendo o signo distintivo do Celta, non? Xente que se mostre orgulloso do noso. E sería fantástico, e remato con isto, se poideramos acelerar ao máximo o problema que temos coa grada de gol. Porque é unha verdadeira mágoa que haxa, xusto no momento onde máis forza social hai do Celta, que hai 4.000, 5.000 persoas en lista de espera para darse de alta de abonados, que isto na vida podíamos soñar, que xusto coincida con este parón que temos pola maldita grada de gol, por esta obra faraónica que non se dá rematado, non? Entón, iso é algo que hai que agilizar de alguma maneira. Non pode ser que un estadio que tiña que estar rematado no 2017, no 2024 ainda esteamos pendentes da licitación de gol. Entón, esa xestión hai que acelerala, e se somos quen de ter un estadio decente canto antes, pois todavía mellor, non? E a bancada de gol é precisamente na que está Jorge agora. Correcto, é que ia dicir iso, que como abonado de gol de sempre, realmente eu penso que todo o tema da remodelación do estadio en xeral plantexou mal, non é só dilo facendo por partes, non foi unha idea boa. De feito, hai que empezar xa a arranxar cousas de tribuna antes de ter feito todo o campo. Non foi unha cousa feita ben. Pero unha vez que está así, eu penso que non deberían demorar moito. Están falando de 2 anos, que, bueno, foi case o que se fixo con marcador. É unha pena porque estando o campo rematado, co que ti dis, coa cantidade de xente que temos agora que quere, que eso nunca na vida, a un amago da non se fixera antes. Pero tampouco de recibo que esteamos na xente de gol nas condicións nas que hemos estado nestes últimos tempos. Porque xa non é un tema de seguridade ou de comodidade, é un tema de que realmente hai zonas da grada de gol que eu non as vexo nin en campos de primeira federación, o sea, que son cousas dese tipo. Estamos pagando abonos como o resto Sí, totalmente. Rematamos cos consellos de Joaquín e Fernando. Bueno, que un pouco consello podo dar, porque creo que está na dirección correcta. Creo que está facendo as cousas ben, que siga por ese camiño, centrada no ámbito deportivo, cunha estabilidade social coa afición, e deixar... Estou certamente ilusionado, porque vexo que as cousas están... Creo que o que estamos facendo co Celta Fortuna hai que darlle valor.
temos un filial que está anos e ano, vamos, todos os anos pelexando por subir a segunda división. Sí. Agora cunha filosofía, cun adestrador da casa que vai dar oportunidade, que tal, creo que estamos polo camiño correcto de aproveitar os canteiráns. E, sí, remodelar o estadio é básico, tense que facer, que non tarden eso, ata 2030, ata que veña o Mundial, ou vai ti a saber. E creo que está facendo ben, pouco consello podría darlle, home. Se queren un ollador nos países nórdicos, poden chamarme. Eu, por un módico prezo, adico as miñas horas o tempo libre a ver aquí a Danos un nome. De Suecia. Un xogador descoñecido que podería ter o cono Celta. Pois mira, a min gustábame un Como sea como Bamba. No. A min gustábame o ano pasado Bamba, saberades Bamba, que vais a ir rentable, vai vir a Marsella. Eu só falo deste ano, non máis. Sí. A min gustábame un xogador que vi coa selección sueca, pero xa está fora. Carlson. Gyökeres. Ai, non sei. Xoga no Sporting de Lisboa, marcou 30 goles esta tempada. Pero eso xa é imposible. No, ese gustábame. Cando cheguei aquí e vi algún partido así das seleccións suecas, non lembro se xogaba daquelas na sub-21 ou na absoluta, era bo xogar, xogaba en Champions daquel, e fichou po Sporting de Lisboa e agora parece que vai triunfar. Ese é o nome que tiña, pero bueno, dentro do demais aquí, o meu equipo da miña cidade xoga en segunda división sueca, o sea, que pouco máis estou de lateral esquerdo, o sea, que sí. E cuidado con Malmo, que parece ser que aí gaña prácticamente todo. Bueno, Antón, que hai que ir cear. Antón, que hai que ir cear. Fernando, o teu consello para rematar. Bueno, yo lo primero que decir de Mariano Mourinho es que han venido unas formas más adecuadas a un presidente o presidenta del Celta. Y fíjate que esas formas no han sido, digamos, óbice, no han sido, digamos, impedimento para tomar decisiones muy, muy importantes de un calado brutal, sin que le temblara la mano. Entonces, se pueden tener formas buenas y tomar decisiones importantes, ¿no? Pero tú defendías las formas de Carlos Mourinho. Sí, bueno, exacto. Pero eso iba a decir eu. Pero por favor. Si me dejáis terminar... No sé, es que ya no sé si se deixar terminar. Era solo para echarte a Antonio encima, perdón. Era solo para echarte. Gracias, Mon. No era broma. ¿Cómo porque era o que estaba pensando eu tamén. ¿Cómo leo cuarto? Pero si me dejas acabar, me acabarás dando la razón y ya verás, Antonio. Entonces, lo dicho, es decir, las formas adecuadas de una presidenta o de cualquier dirigente, ¿vale? No están reñidas con que se tomen decisiones pues radicales, echar a un entrenador, etcétera, etcétera, ¿no? Y todo lo que ha hecho. No lo voy a enumerar porque si no, Antonio no cena. Entonces, otra cosa importante, es una presidenta inteligente y conocedora de sí misma. ¿Por qué? Porque en una rueda de prensa como la de hoy, de Marco Garcés, si estuviera su padre de presidente, su padre habría estado en esa rueda de prensa. Y lo que ha hecho Mariano Mourinho es decir, no, eres tú el que tiene que hablar hoy, yo no voy a aparecer. Y no aparece, y lo hace perfectamente. O sea, sabe delegar, conoce a las personas con las que se ha rodeado y sabe quién sabe de cada cosa. Y entonces una rueda de prensa como la de hoy, pues pone en valor otra vez su forma de dirigir, ¿no? Entonces, por esa parte, otro mérito, ¿no? Y luego, decía Jorge antes, que estoy de acuerdo, no ir a buscar fuera lo que ya se tiene en casa, ¿no? Problema de esta situación con la que estoy de acuerdo, que el jugador quiera quedarse, ¿no? Entonces ahí hay que batallar con esa situación, ¿no? Consejo para Marián, lo decía antes yo creo, Joaquín, que siga así, no hay más consejos que darle, la verdad. A mí hay cosas que y decirle, agradecerle que por fin dera o paso de facer un equipo feminino. Era moi necesario, non hai presa, o importante é que as rapazas agora xogan con esa idea, con esa ilusión e que esa para min é moi importante o nacemento das Celtas. A verdade é algo no haber de Mariano Mourinho. Penso que é un exemplo de alguén que ten a intención de escoitar a bancada, non? E penso que é importante iso, non facer absolutamente todo o que di o celtismo, pero sí escoitar, que era algo que penso que o seu pai non facía demasiado ben. Non facía demasiado ben? Bueno, por dicilo dun xeito. Por dicilo dun xeito. Pero o que quero dicir... Vergonza.
o que quero Antón, dicir le estás é quitando que- el hambre a tu padre, ya te o lo que quero digo. dicir para rematar No, simplemente sí que non. é que o que ten que facer María Moriño é escoitar o que di o celtismo e, sobre todo, potenciar ese sentimento de celtismo que é preciso potenciar porque é o que realmente, finalmente, vai manter o Celta na primeira división, vai manter o Celta outros 100, 200, 300 anos, e se non se fai iso, se racha completamente coa bancada, o futuro do clube non está asegurado. Quero simplemente... Antón, Sí. só un momento, cando dicías que ten que escoitar, que ibas dicir que ten que escoitar o Bar Celeste, e dixeste non, que No, bueno, o Barcelona se quere escoitalo que o escoite, pero sobre todo que escoite a bancada e que faga que continúe por este camiño de tratar de cambiar cousas que estaba a facer Carlos Mourinho que non tiñan lugar no Real Club Celta de Vigo. Quero agradecervos a todos por ter estado aí. Son 2 horas e case 15 minutos de emisión, probablemente o Bar Celeste máis longo de toda a historia do programa, que chega xa a sexta tempada. Jorge Luis Bueno, Jorge, profesor de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, moitísimas grazas por pasarte por este programa por primeira vez e agardo que non sexa a derradeira. Eu tamén espero iso, que na 7ª temporada poder participar e falar con vosco máis a miúdo, porque penso que é unha cosa moi interesante. Son xa 6 tempadas as que levades. Penso que canles e programas como este teñen que haber máis e mellor. Así que, nada, dende aquí, grazas por estar aquí hoxe. E para o ano que ven, vémonos máis con máis regularidade. Iso agardo e, ademais, verémonos en persoa en non moitos días. Non pode acabar o Bar Celeste sin dicir que o día 12 de xuño Antón presenta libro na librería Versus, un libro magnífico, un ensayo sobre o jazz e a poesía española 1920-1980 que editou Jorge Luis Bueno, que sabe moi ben editar as cousas que pagan a pena. Pues entón anunciamos iso, Jorge, si ou non. Estades convocados. O que temos esta mini promo, pues non esquecades iso. A que hora Bueno, é? Que non me quedei. 12 de xuño ás... Supoño que será 8, así, non? Ás 8. Perfecto. Porque quede claro. Perfecto. Bueno, Farei por estar. Pois podes anotar iso. Jorge, non lisques aínda porque hai que dar ese berro celeste. Despido os demais e damos o berro celeste para rematar esta tempada. Antonio García Teijeiro, grazas por estar aí como sempre. Dentro de moi pouco tempo tamén vou verte en persoa e xa verá É que xa vai sendo hora, por outra parte. Sí, xa vai sendo hora e vai chegar esa hora. Bueno, eu estou moi satisfeito de participar no bar, de compartir ou partillar con xente que nos segue e que é tan sempre falando de fútbol sin faltar, realmente moito agarimo, é moi pracenteiro. Eu, que cando me presentas de Premio Nacional de Literatura tal, que vigues distinguido, pero a min hai unha cousa que dentro do bar me gusta moito máis, que é ser o socio 636. Eso é algo que me enche de orgullo e que, dende logo, sempre dixen, aínda que o Celta baixase a segunda federación, eu nunca me daría de baixa. Así que moitas grazas e un placer. E terte coñecido, Jorge, a través do celtismo, pois tamén está moi ben. Grazas tamén a Mon por estar aí. Xa sabes que tes os micrófonos do Bar Celeste sempre abertos, Mon, e agardo tamén poder darte unha aperta cando este en Vigo. Por suposto, verémonos. Para min é un placer participar aquí, xa sabedes, primeiro porque falo entre amigos, principalmente, e segundo porque falamos da nosa paixón, que é o Celta, tamén cun chat cada vez máis numeroso e máis respectuoso e con mellores aportacións, con mellores fichaxes como a de Jorge, tamén tirando de canteira, dando exemplo ao celtismo. E nada, o gallá, bueno, todos os finais de tempada sexan felices, porque penso que o final
por como foi a tempada, penso que hai que estar relativamente satisfeito co fin. Por suposto, seguir dando guerra a próxima tempada e, bueno, agardo que sigades contando comigo porque o farei na medida na que poida, encantado de estar aquí un ano máis, unha tempada máis. E temos pendente unha aperta, Mon? Por suposto. E se queremos facer un directo e queredes facer un directo todos xuntos, eu encantado da vida de facelo, nun exterior. E así deixamos a tempada xa finiquitada. Pois neste verán ocorrerán cousas no Bar Celeste, pero para responder a Eug Moldes, non imos vender as nosas promesas o ano que ven aquí no Bar Celeste. A canteira non se vende no Bar Celeste. Joaquín, unha aperta tamén para ti, como sempre digo, tack så mycket, non? En sueco, bueno, dende Sundsvall a ti non vou poder verte este verán, pero xa haberá oportunidade. Sí, xa coincidiremos. Nada, unha aperta a todos. A verdade é que sempre vamos, un momento moi especial da semana, gravar episodio, falar con vos, coa xente do chat, que xa, bueno, sempre hai os habituais, pero cada vez vai chegando xente nova e divertido. E nada, bueno, hai que ser breves porque, como din por aquí, os rapantes xa están caducados. O polo ese... Hoxe hai polo. Xa vou. O polo está voando por ali, polo centro de Vigo. Veña, unha aperta. Xa liaremos algunha no verán. Que é moi longo o verán. Que aburrido o verán. Sí, é sen fútbol. Bueno, haberá Eurocopa, pero non é o Celta, entón xa non interesa. Iso é infame, iso é unha competición infame. Fernando, amigo, cofundador do Bar Celeste, ti agardabas estar aquí 6 anos despois, ese día de 2018, pues, ¿no? No, para nada lo esperaba. Encantado de haber estado con todo y sobre todo encantado de volver a ver al profe, a Jorge, que al que veo alguna vez de vez en cuando por ahí en exteriores y espero volver a verlo otra vez este verano. La verdad, mucha alegría de que haya estado en este primer Bar Celeste y bueno, espero que sean muchos más. Por aquí sí que hay voluntad de esta promesa de quedarse y queremos que se quede, con lo cual aquí no hay fichaje. Porque no hay hai unha boa planificación, Fer. Claro. Non hai podcast por aí que ofrezan cousas. Claro. Entonces, bueno, un placer y espero veros a todos en persona este verano, la verdad. Bueno, e tamén moitas grazas a todos os celtistas, a todas as celtistas que estiveron no chat neste programa en especial, pero durante toda a tempada. Vémonos na séptima tempada do Bar Celeste, que será 2024-2025 para o Real Club Celta de Vigo, con Claudio Giraldez no Banco Celeste. Sempre un placer ter esas aportacións de todos e de todas, e fan o programa, penso, moito máis interesante coas interaccións e todas as cousas que vos aportades. Así que, moitísimas grazas, un bo verán, a mellor sorte o Celta Fortuna, e agora imos dar ese berro celeste para pechar a tempada e tamén pues, para dar un pouco de forza a este Celta Fortuna que, quen sabe, pode que xogue na segunda división a vindeira tempada. Xa veremos o que ocorre. Nós imos dar ese berro celeste. Eu deixo o balón a votar e vos, dende Vigo, dende Suecia, dende perto do estadio do Celta, dende o centro de Vigo, dende onde esteades vos aí agora, podedes dar ese ala Celta. Preparados? Vamos. Sí. Como sempre, o de sempre. ¡Celta! ¡Celta!